Vai sendo hora de vernos. Fai tempo que non bailo contento, estou cansado do silencio. Vai sendo hora de vernos. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos quilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas e moi benvidos a todos unha semana máis, un martes máis ás 9, esta vez tuvo que ser un pouquiño máis tarde por certas cuestións, pero bueno, aquí estamos. Milito, boa noite. Pois sí, moi boa noite e disculpade polo retraso, bueno, cousas do directo, cousas de aquí técnicas, pero bueno, xa estamos aquí con todos vós para estar unha semaniña máis disfrutando do que máis nos gusta, que non é outra cousa que falar de Club Deportivo Arenteiro. Pois aquí estamos unha semana máis, esta vez con un puntiño máis e nada, polo que estuvo máis listo conseguiu pillar ese segundo de equivocación, sabe que hoxe temos con nós, xa non fago esperar máis. Temos con nós a dous cracks, temos con nós a Manín e Curro. Boas noites. Que tal, como estáis? Hola, buenas noches. Buenas noches, ¿qué tal? Bien, nada. Bien, bien, la verdad que bien. Aquí descansando tranquilito. Así me gusta, así me gusta. Nada, comentar porque se me escapou fai uns segundos aí a imagen, pero nada, nada, que moitas gracias por estar aquí e que espero que pasedes un boísimo rato con nós. Nada, hombre, un placer estar aquí en el podcast de moda en Carballiño. Sí, por fin. Pois sí, nada, aquí. Veña, Milito. Bueno, buenas noches antes de nada. Bueno, é que non te escoito moi ben, Darío. Estou aí como que te levo un pouquiño aí en delay, pero bueno, eso, que moi buenas noches, xa me pongo en modo castellano, aunque sé de sobra que entendéis el gallego, pero bueno, os lo voy a hacer un poquito más cómodo. Muy buenas noches por estar con nosotros, la verdad, es un placer teneros y bueno, espero que paséis una charla muy agradable aquí con nosotros, ya conocéis de sobra estos dos fenómenos y bueno, pues eso, quería agradeceros que estuvierais aquí después de varias semanas de impasse, ¿verdad? Sí, la Champions es que nos lo complica todo. Sí. Demasiados partidos en las últimas semanas. Sí, la verdad es que sí. Pues nada, yo quería empezar, bueno, ya estuvisteis hace poquito en los canales de la SER, que aquí con mis compañeros. Ahí, bueno, se centra un poquito en hablar un poco también de vosotros, en vuestra juventud y un poco también de vuestra vida y demás. Yo quería hablar un poquito, centrarme más sobre todo en esta temporada y en vosotros, en la figura de jugador de cada uno de vosotros. Entonces yo quería empezar a preguntarle a Curro y inevitablemente, pues, como todos sabemos, este año pues, te lesionaste allí en Pamplona contra Osasuna B, esa lesión de ligamento cruzado. Yo, por desgracia, ese día estaba allí y la verdad que también me eché las manos a la cabeza. Entonces, yo te quería preguntar que después ya de unos meses, y ya me puedes contar un poquito cuál es el estado en el que te encuentras, qué fase final de esa lesión, ¿qué crees que es lo más importante para poder superar una lesión de este tipo? Pues, bueno, yo creo que hay muchos factores, la verdad, a tener en cuenta, porque ya no solo los factores físicos, que Al final, pues bueno, depende de cada uno, depende de que la operación salga bien, depende de la tolerancia al dolor que tengas, del trabajo que hagas después. Pero bueno, yo si me tengo que quedar con algo, me quedaría con la cabeza, con la mentalidad que tengas tanto en el día a día como en los momentos más malos. Y también el rodearte de gente buena, tanto buena porque tengan los estudios científicos y tengan los pasos a seguir en la recuperación, como gente que te haga a ti sentir bien en el día a día, que te anime, que te arrope y al final que, pues eso, ese proceso tan largo te sea un poquito más llevadero. Y bueno, siguiendo con esto, que quería empezar por ello, crees que fue importante para ti haber pasado mucha parte del tiempo, la mayor parte del tiempo, porque evidentemente, para quien no lo sepa, vives en Carballiño, cerca del día a día del equipo, con tus compañeros, viviendo con un amigo como es Manín? ¿Cuánto crees de importante que ha sido eso para ti? Para mí personalmente ha sido una parte fundamental, la verdad. Yo estoy muy agradecido y vamos, siempre se lo digo a ellos y lo quiero hacer ahora en público porque así lo siento, que al final el poder vivir en el día a día con ellos lo que he podido y el sentirme uno más de todo este año que ha sido encima tan maravilloso, pues al final te hace, pues eso, el estar más motivado, el estar más alegre incluso en el día a día. Y bueno, para mí ya te digo que ha sido fundamental. De hecho, se planteó un poco los primeros meses la posibilidad de irme allí a mis tierras y estar también con mi familia y tal, pero bueno, yo desde el primer momento sentí el cariño de la plantilla, del cuerpo técnico y de todo el club e incluso de la gente del pueblo y para mí la verdad que ha sido fundamental el estar aquí, el poder estar centrado en la recuperación y al final pues también animar y ayudar a mis compañeros a lograr todo lo que han logrado, que ha sido increíble. Y bueno, ya para terminar con este tema, aparte de eso, de lo que estás comentando, ¿no? De tus compañeros, del club, hablas del buen trato recibido, va un poco por ahí mi comentario y mi pregunta. ¿Te sorprendió ese trato tan cercano desde el minuto uno, que tengo constancia de que así fue? Y si crees que eso es un aliciente motivador extra para encarar la próxima temporada con esa renovación que te hicieron allá por mayo, o sea, por mayo, perdón, por octubre, mediados de octubre creo que fue, de 2023. Hombre, claro que es una motivación. No me sorprendió, o sea, bueno, no me sorprendió porque al final se demuestra y se ha demostrado en este tiempo que el club está rodeado de buenas personas y que la verdad que lo que es la humanidad y la amistad y el buen hacer predomina por encima de todo, pero es verdad que hasta que no te ves en una situación así no te das cuenta realmente si eso es cierto o no. Entonces, más que sorprenderme, pues bueno, reafirmé todo lo que pensaba en torno al, bueno, eso, al grupo de personas que hay, tanto eso como aficionado, como directivo y como cuerpo técnico. Y, hombre, claro que es un aliciente para el año que viene porque, hombre, es como que me siento en deuda un poco con todo el mundo y bueno, ya yo por mí personalmente sé que el año que viene va a ser un año bonito y me voy a superar, pero obviamente pues también quiero hacerle ver a la gente que ha confiado en mí, que me ha estado apoyando, que ha merecido la pena el esperar este año. Pues sí, claro que sí, la verdad que me llena de orgullo escuchar esas palabras. Bueno, voy a darle un poquito al otro, que está ahí muy calladito y atento. Ahí, caña. Eu estou aquí. Mira, no sé si... bueno, buenas noches, Manín. Dime, Darío. Nada, adelante. Ah, vale, pues pensé que ibas a decir algo. Bueno, Manín, llegaste en 2022, un añito antes que Curro. No, llegamos a la misma vez. Sí, eso, llegamos a la vez. No sé madre mía. Cierto es. Cortamos esto. No, es que me acabo de trabucar aquí con una cosa. No, te quería decir que llegaste... Es que estaba leyendo aquí una cosa y me confundió. Llegaste aquí siendo un poco tapado en 2022, cuando llegó también Escobar, como que ahí había un poco de pugna. Tú llegabas de estar en Salamanca, echaste allí dos temporadas en Salamanca, que quizás... Una. ¿En serio? Sí. Entonces, aquí la preferente falla. Me estás dejando quedar mal. Bueno, echaste una solamente. Una. Me estás dejando quedar aquí muy mal. Pues en este caso me falló la preferente también. Bueno, eso, descendisteis ese año, ¿no? Con Salamanca, entonces, bueno, como que fue una experiencia un poco complicada en lo deportivo, ¿no? Entonces, yo te quería preguntar, viniendo de Salamanca, llegando a un club como el Arenteiro, ¿cómo encaraste ese cambio y si superó tus expectativas cuando firmaste por este equipo? Pues sí, yo vine de un año muy complicado en Salamanca a nivel personal y colectivo. Descender a todo un equipo con todo lo que mueve allí ese equipo en la ciudad fue un golpe muy duro, tal como se desarrolló el año fue muy, muy difícil a nivel personal. Gente también que tenía mucha experiencia dentro de ese equipo, ya te digo, al final acaba descendiendo, lo era impensable. Y bueno, al final sí que es verdad que cuando termina esa temporada, creo que era la quinta o la sexta ya fuera de mi casa desde que tenía 15 años, 16, y lo primero que se te pasa por la cabeza era volver a casa, ¿no? Estar más cerca de los tuyos, estar arropado después de haberlo pasado tan mal, de siempre haber estado tan lejos. Y cuando se dio la opción del Arenteiro sí que era un poco reticente, no te voy a mentir, irme a Galicia, había estado aquí, había jugado contra ellos, sabía lo que era y ya te digo, pero intenté ser frío, escuché a la gente que tenía que escuchar, escuché al míster, escuché a Fran y ahí sobre todo fue cuando di el paso y me convencí de que podía ser un año, no sé, me transmitió o las sensaciones cuando uno se decide o toma la decisión, pues me dejé llevar por ese sentimiento que llevaba en ese momento, decidí firmar aquí y ya cuando aparte puede llegar Curro aquí también conmigo, creo que es una figura fundamental también en lo que ha sido y soy a día de hoy en mi desarrollo personal y futbolístico. Es una figura súper importante que si no hubiese estado él, no hubiese sido de igual manera todo lo que se ha dado. Así que bueno, para mí, claro que ha superado las expectativas porque creo que les ha superado la de absolutamente todo el mundo. Creo que es impensable que nadie se pudiese imaginar hasta dónde ha llegado este equipo, pero bueno, eso habla un poco también de la fuerza del grupo, que se ha mantenido, ese bloque que se ha mantenido durante tantos y tantos años, que ha hecho que el Arenteiro pues alcance cotas inimaginables y a nivel personal pues que a mí me haya logrado alcanzar un rendimiento que la verdad que espero que siga siendo así y pueda seguir mejorando mucho más. Bueno, pues hablando de tu rendimiento, y si me equivoco me vuelves a corregir, pero creo que de esta vez no me equivoco, ese año en Salamanca habías metido 2 goles, si no tengo mal apuntado mal. Llegaste aquí, el año pasado metiste 5 goles entre todas las competiciones. Entre 7. 7, pues otro dato que está mal, voy a tener que cambiar de base de datos. Y este año creo que llevas 8, 6 como suplente y 2 como titular. Entonces, bueno, te quería preguntar por esa evolución como jugador, ¿no? Que durante estos veranos y sus temporadas, ¿qué fue lo que más te ha marcado, sobre todo en este cambio de que quizás es donde más ha notado más, de pasar de segunda ref a primera ref, donde este año además te está saliendo porque llevas, creo que en menos minutos disputados, tu mejor cifra goleadora y aparte superando un récord como fue el de 6 goles como suplente en primera ref, que bueno, que tiene mucho mérito para mi forma de ver? Bueno, hay un cambio, digamos, general, ¿no? Te vas desarrollando al final yo aquí con 22, 23, bueno, al final son etapas donde de mucha evolución, de muchos cambios y se va desarrollando un poco de manera natural. Sí que es verdad que un poco cambio la mentalidad desde que decido un poco entrar en un cambio físico, entre comillas, de ir a trabajar por las tardes al centro ref, de cuidarme mucho más de lo que estaba haciendo y supongo que eso al final también a nivel mental, pues te hace cambiar, ¿no? Un poco se desarrolla a la par y lo tenía claro, ¿no? Sabía que si tenía la oportunidad de estar en Primera Federación me iba a centrar mucho en eso, en trabajar duro, en lo personal, en lo mental y trabajar desde el día a día. Sabía que si iba o quería tener oportunidades Pasaba por no pensar más allá del día a día, de entrenar cada día más y poder hacerlo mejor, de intentar tener minutos y cada día intentar ir a por más, haciéndolo de la mejor manera. Y creo que pensar solo en un corto plazo y en el día a día y semana a semana, pues creo que es lo que me ha hecho estar así a día de hoy, tener pues esas cifras, ¿no? No pensar en ponerme o crearme expectativas irreales o expectativas en las que nunca había vivido, porque nunca había pisado esta categoría, con lo cual me centré en ir poco a poco, ir día a día, seguir mejorando, saber escuchar y nada, y esa es un poco la clave, ¿no? O lo que ha podido cambiar de un año para otro. Si te pregunto esto es porque para mí fuiste la gran sorpresa y para bien, no lo digo por desmerecer, respecto al año pasado, que aunque hiciste muy buena temporada a mi modo de ver, porque sobre todo creo que al principio jugaste bastante y luego sí que es cierto que a lo mejor como que te saliste un poquito del equipo, no sé si por razones a lo mejor de ese cambio de entrenador que hubo a mitad de temporada y bueno, a lo mejor pues hay veces que llega otro entrenador y no convences o no le gusta tanto tu trabajo como el del otro delantero. Entonces, me parece que en ese aspecto tú fuiste la grata sorpresa de esta temporada y la mayor evolución de los jugadores que estaban el año pasado a este año, pero con diferencia. Entonces, era un poco por lo que te lo quería preguntar. Y respecto a eso, esto es una pregunta para los dos. ¿Cómo encarasteis esta temporada y cómo os veíais allí por el mes de julio con una plantilla bastante escasa? ¿Qué se pensaba esos días por el vestuario de la Uceira y qué pensabais? ¿No? ¿Estos están locos o qué vamos a hacer con tan poca gente? No sé. No, a ver, es cuando encaras esos días de pretemporada que son complicados, pues la realidad es que no. También un poco lo que decía antes, no piensan mucho más allá del poder estar sano para el próximo partido de pretemporada, porque no éramos gente. De hecho, yo en mi caso me lesiono y me pierdo casi toda la pretemporada también, o sea que éramos menos todavía. Sí, y no te imaginas cómo vas a llegar a Tarragona, ¿no? Si somos 12 o 13 y 2 eran porteros, pues tendrá que esperemos en Tarragona estar lo mejor posible, lo menos que seamos números para llegar allí, ¿no? Era impensable, ¿no? Si te paras a pensar, es que era imposible que en ese momento pensáramos que podíamos hacer una temporada como la que estamos haciendo. Pero bueno, ya te digo, al final fue yendo poco a poco todo y bueno, por suerte a Tarragona pudimos llegar más de 11, llegamos en plantilla, ya casi. Y ya luego pues vinieron todos los demás. Pero bueno, fue complicado y fue una pretemporada dura en ese sentido. Pero bueno, son cosas que ocurren en el fútbol y más en un equipo o club como es el Arenteiro. Sí. Bueno, Darío, arríncate tú, sei que lle queres preguntar algunha cousiña tamén. Sí, non sei se me escuitades con delay ou non, pero... No, eu escoitote ben. Ahora ben, no, vale. Ahora ben, vale. Nada, bueno, lo primero que os quería comentar antes de nada es que estuvo aquí por el chat, ou está por el chat, que supongo que la conoceréis, Esperanza Ribelot García, que nos dice por aquí, ya queda menos curro, un abrazo para los dos desde Jerez. Pues un abrazo más fuerte para ella. Y nada, yo ya un poco a nivel deportivo quería comentaros que no sé cómo estás viendo la temporada, supongo que bien, cómo ve el vestuario ahora estos días después de prácticamente certificar el primer objetivo, que era sin duda la permanencia. No sé cómo están los aires por el vestuario estas semanas con, bueno, pues la posibilidad de aspirar un poco más, ¿no? A conseguir esa plaza de Copa del Rey, incluso soñar con ese posible playoff. Bueno, yo te voy a hablar desde mi perspectiva, que al final, bueno, estoy dentro del vestuario y soy uno más, pero bueno, también es un poco la perspectiva de verlo un poco desde fuera y obviamente creo que hay un ambiente espectacular y creo que todo el mundo está muy feliz y muy contento, pero lo hablábamos antes. Es verdad que después del partido del domingo había ahí como una especie de sensación de un poquito agridulce porque, bueno, eso era un empate al final ante un equipo grande, era otro partido más con una portería cero, sin perder, en tu casa, que sumas un punto y le sacas punto al Unionista, pero era la sensación como que se podía escapar un poquito esa opción más clara de poder jugar los playoffs, pero bueno, yo creo que la sensación es de estar eso, felices, de estar orgullosos y muy contentos del rendimiento que está dando el equipo, y yo creo que hay una ilusión muy grande de poner el colofón, pues eso, yo creo que hasta que las matemáticas no digan que no se puede jugar playoff, no tenemos que pensar otra cosa y bueno, obviamente el objetivo de la Copa del Rey, que creo que también para el club sería espectacular, vaya. Oye, perdonad que antes de que sigas, Darío, que te estaba llamando el representante, manín. Mira, mi madre que no se ha enterado de que Bendita, tenemos, pues, de que tenemos aquí. Cógele si hace falta, una madre se le se hace lo que sea. Florentino Pérez está llevando. Ahora luego A ver si va a ser Alex Vázquez para que no filtrara nada para el domingo. Para que nos callemos, cuidado. Joder, a raya, Bueno, ¿quieres continuar, Darío? Venga, Milito, te dejo a ti la palabra ahora mismo. Bueno, yo os quería preguntar un poco, bueno, en este caso más bien a Curro, ¿vale? Un poco cómo se viven los toros desde la barrera, que me cuentes. O sea, yo el año pasado te veía y se nota que eres un chico que cuando está en el campo pues transmite una tranquilidad impasiva. Entonces yo quiero que me cuentes cómo se vive el fútbol desde fuera siendo jugador. Pues mira, ha sido una experiencia, la verdad. Yo soy una persona muy tranquila, la verdad. Soy una persona que no suele ponerse muy nerviosa y tampoco suele estar muy, muy venido arriba ni muy venido abajo, sino que me suelo mantener muy, muy tranquilo. Pero tengo que decir que desde fuera se vive todo mucho, no sé, es mucho más raro, es muy distinto y yo me he puesto más nervioso desde fuera que desde dentro cuando juego. Pero bueno, diciendo un poco lo mismo que antes, yo lo he vivido con un orgullo muy grande porque ver cómo el equipo ha ido reponiéndose a ese inicio y ver cómo han luchado en todos los campos. Yo me acuerdo que fui al Anxo Carro, fui con mi novia y estábamos flipando allí cómo estaba jugando el equipo, cómo competía en un estadio que estaba en segunda división hace 6 meses antes y ver que tu equipo está haciendo ese tipo de cosas, para mí era un orgullo y después encima ve a mi mejor amigo haciendo todas estas cosas, de metiendo goles sin querer ahí de tijereta, de tacón, bueno, pues ha sido ya también el colofón. Entonces él no va más, sí. Si yo no estuviese aquí jugando, ya sería del Arenteiro, porque Manín estaba aquí, pues viendo cómo se ha dado todo, encima siendo partícipe también en mi ámbito de todo esto y viendo que él también encima ha estado triunfando y ha estado cumpliendo su objetivo, pues para mí sinceramente ha sido un año también de aprendizaje y ha sido un año muy bonito también de vivir. Desde luego que sí, tiene que ser muy, muy precioso, aunque tengas que verlo, desde sí, fuera, hombre, en este caso. Obviamente, pues eso, siempre está ahí un poquito la tristeza y el pensamiento de querer estar dentro y de querer disfrutar desde dentro, pero bueno, eso, yo creo que hay que alegrarse siempre por los bienes ajenos también y estar feliz por lo que le pase a la gente querida. Yo creo que eso es fundamental. Y bueno, me lo podéis contestar cualquiera de los dos, pero bueno, quizás más con Manín, que está más, o sea, no más, pero sí en los partidos dentro del vestuario y todo eso. Iba a decir que está más en forma, ¿o qué? No, máis en forma non. Ni mucho menos, Pero no, quería comentarte un poco, evidentemente sabemos que este año las lesiones nos han sacudido, ¿no? Pues Curro, evidentemente, Marquitos, Diego, ahora hace poco, etcétera, etcétera. Entonces, aparte de eso, de esas lesiones, que es la nota para mí más triste de esta temporada, ¿cuál creéis que fue el peor momento de la temporada? Quizás esos primeros partidos donde no salían las cosas y si hubo algún momento desde dentro del vestuario en el que pensarais, oye, pues a lo mejor no nos da para esta categoría. No sé, ¿qué momento creéis que fue así el más bajo del equipo en esta temporada? Momento malo, yo creo que al final, yo creo que es un poco el inicio, ¿no?, que hicimos, ¿no? Sí, el partido del Celta, el adaptarse un poco a la categoría, de que, bueno, poco a poco, al principio nos costó, ¿no?, dar con un poco con la tecla. Vinieron gente a última hora, en el último momento, quizás esa semana posiblemente fueran las más duras, ¿no? Aquí recuerdo, bueno, el empate contra el Tarazona en casa, ¿qué más hubo por ahí? Empate en Teruel, creo que fue también. Sí. Uh-huh. Y un poco antes creo que veníamos de ganar el Logroñés, pero bueno, sí que a nivel sensación, pues bueno, como que nos... El día del Celta quizás, fue duro. Como se dio, al final sí que es verdad que fue 4-3 y demás, pero recuerdo que ese día fue un partido muy, muy complicado para todos, donde quizás por momentos nos vimos un pelín superados. Uh-huh. Pues bueno, también ahí está el Celta, ¿no? Que sí, es un auténtico equipazo y ha cambiado de entrenador, pero los chicos juegan igual. Te paras a pensar y al final allí competimos, al final, bueno, sí, fue un partido que por momentos nos superaron, pero bueno, que eso, yo diría que el inicio, porque al final sí que es verdad que luego ha ido más o menos todo de una manera tan positiva que cosas malas o momentos malos es complicado quedarse con algunos, más que igual la etapa del inicio que nos costó un poco adaptarnos, ¿no?, a la categoría. Y quizás si nos hubiésemos adaptado también como han ido luego las cosas, pues igual no se nos hubiesen ido tantos puntos y estaríamos siguiendo ahí una pelea mucho mayor. Pero bueno, esto ya son cábalas. Quizás fue el peaje, ¿no?, que hubo que pagar por ser un pouco novatos en la categoría, ¿no? Bueno, Darío, sigue, continúa aí, que sei que tes aí algo preparadiño tamén de cara ao domingo. Sí, exactamente, cumpliches. Nada, queríalle preguntar, bueno, paso por posiblemente de quería preguntar un pouco ya sobre todo a nivel club e a nivel vosotros dos, ¿no? Dos amigos de toda la vida que bueno, van escalando en el fútbol, van llegando prácticamente fútbol profesional, yo diría que es por fútbol profesional primera ref, y se plantan, bueno, pues en una situación de jugar ante 30.000 personas lo que puede ser este domingo en Riazor. ¿Cómo vivís vosotros dos? Y también cómo vive el vestuario, cómo encara un partido posiblemente en el mejor ambiente que hayan vivido hasta ahora en su carrera. Pues con mucha ilusión, es la verdad. Sabemos que todo lo que supone jugar en Riazor contra todo un Depor, quizás para un Arenteiro, pues no sé si será la última vez, ¿no? No sé, nunca vamos a saber porque tiene pinta de que el Depor va a ir hacia arriba. Ojalá nosotros también podamos ir hacia arriba, por supuesto. Pero bueno, a nivel institución, ¿no? A nivel global, joder, jugar contra todo un Depor en Riazor, 30.000 personas, y sobre todo con la confianza que nos da, ¿no? El haber hecho muy buenos partidos contra muy buenos equipos durante todo el año, que no nos ha temblado el pulso en ningún campo, hemos sido siempre nosotros mismos, hemos mostrado grandes partidos de calidad en escenarios muy, bueno, pues muy, muy difíciles y con toda la total ilusión y con todas las ganas del mundo de enfrentarnos a 30.000 personas o los que sean ahí en Riazor y ¿por qué no? Intentar hacer cosas grandes y seguir escribiendo páginas, ¿no? Para la historia del Arenteiro, grandes páginas para todo lo que lleva siendo este equipo durante estos años. ¿Vas preguntar algo más en clave del domingo, Darío? Podría preguntar moitas cousas, pero... No, pero que poida non creo que no. Me gustaría... Yo creo... No, a mí ah, bueno, no, habla, comenta, Curro. Que después no, en base a esa pregunta, eso, yo al final no lo voy a vivir desde dentro del campo, entonces lo voy a vivir desde fuera. Entonces yo también quería decir un poco, para dejarlo aquí, que sobre todo para la gente del pueblo y los aficionados del Arenteiro, que yo creo que tenemos que ser muy conscientes de, pues eso, de que lo que se ha logrado en estos dos últimos años y bueno, no olvidar que hace 2 o 3 años se estaba luchando por permanecer en segunda ref o incluso ascender de tercera división. Y entonces yo creo que es un día que todo el mundo tiene que disfrutar, que obviamente creo que todo el mundo va a soñar con sacar allí los 3 puntos, porque encima yo creo que todo el mundo lo ve bastante posible, aunque sea obviamente muy difícil, pero creo que es posible. Pero sobre todo eso, yo creo que el aficionado del Arenteiro no tiene que, bueno, acostumbrarse, ojalá que sí, pero eso, que sea consciente de dónde está llegando el equipo, de eso, que no lo normalice, que sea consciente, que obviamente lo disfrute y obviamente que exija que haya buenos rendimientos de aquí en adelante, pero que sobre todo disfrute el camino y anime al equipo, porque es algo increíble, vaya. Y ahora que lo comentas, y es algo que nosotros también llevamos comentado estas últimas semanas en el bar varias veces, de que quizás algunas veces que se muestra en la grada con unas entradas que a lo mejor respecto al año pasado no son las que se podían esperar, como que la gente ha normalizado ciertos partidos, como si jugar contra el Cornellá es una cosa habitual, si jugar como contra el Sestao o contra el Tarazona es algo normal. ¿Notáis eso en el ambiente? O quizás porque es, ¿no? ¿Qué creéis que puede ser? Yo creo que al final el ser humano por naturaleza yo creo que es así, al final normaliza un poco todas las situaciones que se van dando y sobre todo que se prolongan tanto en el tiempo. Yo, hablando de esto, el otro día cuando estaba viendo el partido desde la grada, me quedé pensando eso, pensaba, es que hace 2 años a lo mejor venía a la Ponfe y venía a jugar Copa del Rey como un segunda división y esto se hubiera llenado, que tengo que decir que el domingo fue espectacular, o sea, había un ambiente increíble y la grada animó increíble, pero eso, para que se vea la perspectiva de esa, de que pues eso, estamos normalizando al final el jugar contra equipos históricos y equipos que hace nada estaban en fútbol profesional y por eso, pues bueno, yo he querido decir esto en ese sentido, de que el pueblo se sienta orgulloso del equipo y del apoyo también, que creo que también es obviamente una parte fundamental la afición que tenemos, porque la verdad que es digna de admirar. Sí estoy de acuerdo en todo lo que comentáis en ese aspecto y la verdad que como se ha notado y evidentemente aquí no vamos a buscar culpables ni nada, pero como que también tiene a lo mejor una pequeña parte de culpa que lo que hacéis vosotros en el verde parece que sea tan fácil que como que le reste mérito sin tenerse lo que restar. Sí, no, pero al final pasa, como ha dicho Curro, pasa toda la vida, ¿no? Al final ser consciente de vivir el momento siempre es complicado, ¿no? El valorar las cosas justo en el aquí y en el ahora. Quizás no lo valoraremos hasta que el Arenteiro pues vengan mal dadas, unos malos años y nos acordemos todos, o en este caso sobre todo la afición, ¿no? Se acuerde de, joder, estos momentos, qué tal, de Primera Federación, de cuando veníamos. Es así, ¿no? Se va haciendo un camino, se van llenando de momentos y de recuerdos y hasta que uno ya los ve muy, muy lejanos, no se empieza a acordar, ¿no? Entonces, pues bueno. Sí, sí. Por eso mismo, como ha dicho Curro, ojalá haya una gran afición allí numerosa en Riazor y que animen mucho, que los sintamos, que los vamos a necesitar y hacerles disfrutar, ¿no? Como siempre. Sí, no, tened por supuesto que en Riazor no vais a estar solos. Y hablando del partido de Riazor, yo recogiendo el testigo de la pregunta de Darío, yo os quiero preguntar un poco en lo deportivo, ¿no? Por ese partido. Vamos a jugar contra un equipo que viene con 5 victorias seguidas, que se presupone el gallito de la competición, que evidentemente pues triplica, cuadriplica, quintuplica a todos los equipos de la... Ya me altero, no hay múltiplo ya posible. De la categoría, ¿no? Y a nosotros pues nos saca varias veces el presupuesto. Entonces, ¿por dónde creéis que se le puede echar mano a este Deportivo y sobre todo en su casa, donde es un equipo súper fuerte? Pregunto para Javi Rey, ¿no? Yo creo, sí, bueno, yo creo que es complicado porque encima, o sea, sobre todo yo creo que el momento de temporada que ellos están viviendo ahora, yo creo que van ahora mismo, vamos, en volanda encima con la afición y todo. Pero bueno, seguro que tácticamente el míster no dirá la directriz, yo creo. No, hombre, yo creo que como pasa en todos estos partidos, ¿no? Donde un rival está lanzado, que está muy bien, un momento de forma increíble, y tú te ves con opciones, creo que va a pasar por un partido de nosotros fallar muy poco, defensivamente estar perfectos, y luego seguro que tal como jugamos vamos a tener ocasiones y vamos a tener nuestros momentos y ahí va a pasar un poco por las claves, ¿no? Así un poco por encima. Ahí en Riazor yo supongo que no vas a poder perdonar tanto y seguro que no vas a tener o no vas a poder tener tantos errores como en cualquier otro partido, por lo dicho, ¿no? Sobre todo por el momento de forma que ellos tienen y la calidad que tienen, pues creo que va a pasar un poco por ahí. Yo creo que esa es la esencia al final, yo creo, del Arenteiro, que hombre, que eso, que es muy complicado meterle mano a este tipo de equipos, sobre todo en su estadio, pero yo creo que siempre miramos a los ojos a los rivales y creo que planteamos unos partidos siempre de tú a tú y que no nos escondemos y no tenemos miedo ni a nada ni a nadie. Y el balón parado, que esta gente son muy buenos a balón parado, muchísimos puntos y ahí vamos a tener que estar mucho más fuertes de lo que hemos estado en toda la temporada probablemente. Tenemos la experiencia de la ida, donde ahí Davo nos hizo 2 goles, ¿no? Y uno de ellos a balón parado. Sí que son un equipo muy fuerte. De hecho, lo hemos comentado con algunos de vuestros compañeros, sobre todo con los centrales, que este año como que al equipo le está costando un poco, ¿no? El balón parado. Quizás sea casualidad, quizás no lo sea. Se sabe que eso es algo que se trabaja y se trabaja muy, muy en ello, porque somos un equipo en ese aspecto un poco débil, ¿no? Y bueno, pues no sé si creéis que es algo que surge así solo o que, bueno, que a veces lo decía, no sé si era Javi Rey, que cuanto más entrenas una cosa, más daño te suelen hacer, por así decirlo, sí, ¿no? Sin duda. Al final, un poco, pues lo que has dicho, cuanto más se entrena, este tipo de cosas suceden en el fútbol, suceden creo de manera natural, y lo que hay que hacer como grupo es, cuando se den situaciones a balón parado, pues asumir todas las responsabilidades individuales que uno pueda, intentar sacar la bola de allí si te cae en tu zona y poco más. Y es que no es más trabajo que el de uno mismo mental y estar, pues eso, asumiendo todas las responsabilidades que uno pueda asumir. Desde luego. Bueno, Darío, no sé si tienes algo más para esta gran pareja. Nada, te cedo la batuta con ese rosco final. Vale. Bueno, pues no sé si sabéis que el rosco, al final... El rosco es la de David Broncano. Si el rosco final, yo quiero saber cuál es el bote, al menos que nos llevamos. ¿De cuánto dinero tenemos? No. Ya te digo que no la vamos a... No pierden comba estos dos, ¿eh? Bueno, os voy a hacer la mini entrevista que siempre le hacemos a cada uno de los que vengan. Esta vez la voy a hacer un poquito distinta y hay 2 o 3 cositas que las voy a hacer al revés, ¿no? Entonces, yo quiero, para empezar, que me completéis la siguiente frase con 2 objetivos. Entonces, quiero que tú, Curro, me completes esto. Manín es... Manín... Manín es mi hermano. No, es mi hermano. Es mi familia. ¿Y tú, Manín, Curro es? ¿Tú qué has dicho? ¿Mi hermano? Pues Curro es mi familia. Bueno, esta se la hacemos también a todos los que pasan por aquí, excepto, evidentemente, vuestra amistad con un amigo que os quedéis del mundo del fútbol. ¿De nuestro vestuario o del mundo? De vuestro, de otro que hayas tenido, un entrenador, incluso un preparador físico, quien, del mundo del fútbol, ¿no? Pues yo, bueno, quitando a Manín, obviamente, no claro. Voy a decir nadie del Arenteiro para que nadie... No. Para que no se enteren. Yo me quedo con Jacobo. Compartí vestuario con él en el Gerês y a día de hoy sigo teniendo mucha relación con él, así que me quedaré con él. Yo voy a decir a Álvaro Orúe. Álvaro Orúe, bueno, claro. Estuvimos los dos en el cadete del Jerez. Sí, se puede entrenador, obviamente es el más importante para los dos, yo creo. Sí, nos cambió un poco la mentalidad de que podíamos llegar a algo y aparte es muy amigo nuestro, con lo cual le tenemos un cariño inmenso y creo que es una figura importante dentro del fútbol para nosotros dos. Muy bien. Entonces, lo mismo ahora, Curro, ¿a qué jugador crees que Manín se puede parecer por características del fútbol profesional? A un jugador. A Maxi López. Pues mira, él se parece mucho y encima creo que se lo dicen ya desde hace bastantes años a Gerard Moreno. A Gerard Moreno, sí, podría tener un aire en esa forma y a de mí, moverse. Mira, a mí últimamente se me viene mucho a la cabeza Fernando Llorente. No, Fernando Llorente. Sí, grande, buen rematador. Era bueno de cojones. Sí. El otro día hubo un momento ahí, una falta que remataste en la primera parte que te volaste por encima de todos los centrales de la Ponfe. Luego no acertaste, fue para casa de Asun, pero bueno. Como dice el Vilachá, como los chinos, ¿no? Y Marín, si tuvieras que decir lo mismo de Curro. El Curro. El Curro se parece mucho a Jorginho en su mejor etapa en Italia. Jorginho, el tío. Del Nápoles. Mucho mejor Curro ya, por supuesto, a esta altura. Qué duda cabe. Pero se parece. Se parece, ¿no? Y bueno, ahora un ídolo futbolístico de cada uno. Buah, yo no sabría qué decirte aquí. Yo, el mío sí, ese referente que tenías de pequeño, quizás. O alguien que siempre te ha llamado la atención. Yo te diría Xabi Alonso. Xabi Alonso. ¿Y tú, Manín? Messi. Messi. Nah, pues no se nota que eres culé, ¿no? Fácil. Es fácil que si te digo otro, te estaré mintiendo. O sea que da igual. ¿No? Sinceridad. Solo me he emocionado tanto, me he levantado la silla con Messi desde que tengo uso de razón, con lo cual es imposible que no haya otro que no sea Messi. Bueno, y está para ti, Manín. ¿Tu mejor gol en Club Deportivo Arenteiro? ¿O el que más recuerdo o cariño le guardes? Chilena contra el Tarazona. Bueno, chilena, sí, ¿no? Tijereta, semivolea, cosas, como quiera llamar. Pero sí, hombre, aparte de lo bonito que fue el gol, la situación, ¿no? Minuto 93, pues quizá todo delantero pues, sueña con meter un gol así, ¿no? Para su equipo, con lo cual está claro que me quedo con eso. Con ese gol, ¿no? Hay una anécdota de ese gol y es que había... Sí, estaba aquí. Es que ha habido tantos goles ya que se me van de la cabeza. Estaba aquí un amigo nuestro que bueno, se llama Pablo, le decimos Pablo nosotros. Y estaba aquí de visita porque, bueno, venía a ver a Manín, le gusta mucho encima venir al pueblo porque bueno, le encanta comer pulpito y tal y ver el partido. Y estaba conmigo en la grada, estaba mi padre también y metió el gol Manín. Yo salté como pude ahí con las muletas tal, también, y lo vi y se me saltaron las lágrimas y todo de la emoción. O sea, que fue un gol emotivo también. La imagen del año, entonces, la imagen del año. Sí, señor. Y también para ti, Manín, el defensa en tu carrera que más te haya costado superar en un duelo o en general en el partido. Uf, o sea, más... Y si tuvieras que decir, qué dolor de muelas este tío. No, a ver... Recuerdo en juveniles, por ejemplo, recuerdo a Mario Gila del Madrid, que ahora no sé si le perdí peso, pero era un centralazo increíble y me acuerdo que éramos juveniles, ¿no? Así que físicamente estaba por encima del resto. Pero te diría así un poco más... Esto cuando jugabas en el Villarreal, ¿no? De División de Honor. A nivel un poco más ya de estos últimos años, yo me recuerdo que jugué el partido contra el Salamanca el año pasado, contra el Avilés, y recuerdo que Morcillo fue un buen dolor de muela. Esos dos partidos encima que jugué contra él. Buah, recuerdo que fue un rival muy, muy duro para mí. Fue un partido bastante, me hizo un partido bastante, los dos, muy complicado para mí. Te hizo popita, como se suele decir. Sí, sin duda. Y para ti, Curro, sabemos que eres medio centro, ¿no? Entonces, ¿qué prefieres jugar? ¿Cómo te sientes más cómodo? ¿De único pivote, así como anclado, o un doble pivote con alguien al lado? Pues, si te soy sincero, creo que he jugado más yo solo ahí anclado como pivote, pero tanto por el año pasado como bueno, al final, como ha dicho Manín también, cuando coincidí con Álvaro Orúe nos enseñó muy bien un poco a entender más el fútbol y a entender por qué pasan las cosas. Y bueno, al final, por las características mías, yo creo que estando con otro acompañado también estoy cómodo porque, bueno, creo que soy un jugador que mira más por el equipo que por mí, por mis estadísticas y por otras cosas. Entonces, realmente no tengo problema en jugar de las dos. O sea, estoy cómodo con las dos formas. Estás cómodo igual, ¿no? Sí, eso. Al final, hombre, es verdad que teniendo a alguien al lado, pues siempre te da más libertad para tener un poquito más de recorrido, que eso sí que me gusta, pero bueno, ya te digo que de las dos formas estoy cómodo y bueno, lo que sea para aportar al equipo, mejor. Y un jugador al que te hayas enfrentado, así como Manín, y también dijeras tú, te haya costado un montón defenderlo, que te volviera un partido loco. Fua, pues hay un montón de jugadores. No sabría Si tuvieras que quedarte con uno. Sí, pues eso yo creo que tendría que pensarlo bien, pero es que, por ejemplo, mira, el año pasado yo recuerdo el... Ah, bueno, no, pues, mentira. Me acuerdo el año de que el último año que estuve en Jerez, que coincidimos en esa liga con el Córdoba que estaba en segunda red. Y jugamos ascendió, ¿no? El campeón. El que ascendió eso, y sí. Jugué contra Simo, que está todavía allí jugando, vaya, que de hecho es una pieza clave. Y yo me acuerdo que ese tío era increíblemente bueno, la verdad. Bueno, está bien. Y el equipo por ahí... Bueno, lo habéis puesto vosotros. Milito a una, Milito... No, al principio estaba un poco parvo. ¿El equipo que más os impresionó esta temporada? Esta temporada... Ray Bajada Onda, por situación y por jugadores. Uh-huh. Para mí, contra nosotros, los dos partidos hicieron muy buenos partidos y aparte creo que tienen muy buenos jugadores como para ir colistas. La verdad que no me parecía para nada que estuviesen en la posición que están, después de visto al menos nuestros dos partidos. Sí, yo creo que viendo los dos partidos nuestros, también es el equipo que más nos sorprende que estén ahí abajo. Y si hay que destacar otro, yo destacaría al Celta B también, sobre todo por la manera que tienen de jugar al fútbol y de plantear los partidos, que juegan muy bien. Uh-huh. ¿Y tenéis alguna manía al saltar al terreno de juego durante el día del partido? No, ninguna. No tenéis manía, yo como te he dicho antes, a mí me gusta estar muy tranquilito y estar tranquilito haciendo nuestras cositas. Así que... No. ¿Y quién es el más cachondo del vestuario? Nosotros. No. Bueno, algunos por aquí de los que pasaron dicen que Marquitos también, ¿no? No, Marquito no. Marquito es muy pesado. Marquito se cree gracioso y tal. Marquito le ríen la gracia, pero... Nada, un sieso comprado. Es gracioso también, muy de vez en cuando, muy gracioso, pero muy de vez en cuando. Sí, cuando le conviene, sobre todo. Cuando le da, sí, os vais a quedar solos, ¿eh? ¿Y un deporte fuera del fútbol? ¿De jugar o de seguir? De lo que quieras, de las dos cosas o de lo que quieras. Saca la lista, ¿no? Saca la lista. Este tío me deporte. No, bueno. 24 bueno, pero uno, dime uno. Sacarme de aquí, ¿no? Yo creo que uno, pues venga, te voy a decir el pádel porque lo veo y también lo juego, pero sigo mucho el tenis y el ciclismo en verdad no lo sigo tanto, sigo las etapas grandes, pero por eso no soy tan del ciclismo, por eso. No te Oye, no veo otra cosa. Pero sois unos cuantos entonces jugando al pádel en esa plantilla. Igual hay que hacer ahí un torneo de final de temporada con algunos de los seguidores, que yo sé que por ahí hay algunos retos que se escuchan por ahí, ¿no? De entre plantilla y algún seguidor. Y igual era bueno hacer ahí un torneito. La mejor pareja somos nosotros dos, eso seguro. Si que hay algún seguidor por ahí que ustedes conocéis, sí, que me cuesta creer que sea decente, ya, o que le dé la bola. O sea, le veo más jugando con una sartén que con una pala de padel. Cuidado, duras declaraciones, duras declaraciones. ¿Y tú, Curro? Sí, yo diría también el pádel. Y de seguir igual, el baloncesto también me gusta a mí mucho, que me un poquito más mi padre, pero el pádel es el que más jugamos. Uh-huh. Y seguir sí que veo mucho tenis también. Tenis también, ¿no? Sí, mucho. Uh-huh. Muy bien. Y ya para ir acabando, ¿playas de Cádiz o de las Rías Baixas? Hombre, ahí... No, pero ten cuidado que nos echan de aquí. No, ahí os pongo un compromiso. Mira que yo quiero Galicia y estoy aquí contento, pero Cádiz es Cádiz. Cádiz es Cádiz, ¿no? Sí. Como decimos aquí, a terriña tira, ¿non? Sí, mucho. Y en cuanto a música, ¿qué música soléis escuchar? Joder. Pues de todo un poco, pero sí, yo tengo que más o menos un poco más de la zona. Canijo de Jerez, Juan Cid también, de mis favoritos, lo escucho mucho. Por allí sí que me da, de lo que más me da durante el día de escuchar las cosas de por ahí. Muy bien. Buena música, todo hay que decirlo. Que yo también escucho, sí, yo también escucho eso. Hombre, yo creo que lo que más escucho es eso, el Canijo y Juan Cid, que Juan Cid encima es de nuestro grupo y está... No está empezando porque ya lleva muchos años, pero está con su carrera también artística, que la verdad que es lo que más escuchamos, es un poquito así de flamenquito más... Un flamenquito pop, un poquito mix, y la verdad que nos gusta mucho. Está bien, eso está bien, es buena música. Y nada, ya para acabar, independientemente de la clasificación en la que acabéis, a séptimo, sexto, octavo, el Club Deportivo Arenteiro, ¿qué nota le dais a esta temporada? Yo creo que siendo humilde. Siendo humilde es una matrícula de honor. Humilde, siendo quienes somos y tal cual era el objetivo de principio de año, creo que es para ponerle un 10, sin duda. Yo creo que sí. Si hay que ponerle, si se puede ponerle un 11, iremos a por ese 11, pero creo que es un 9, un 10 seguro. Yo creo que también, viendo como hemos hablado antes, cómo empezó todo y bueno, al final eso, viendo la estructura de club humilde que tenemos y las posibilidades que tenemos, yo creo que es de matrícula de honor y ojalá poner el gran colofón, vaya. Uh-huh. Yo tengo que decir sobre esto que hace unos meses tuvimos esta discusión aquí con Gonzalo en el podcast, ¿no? Y hablábamos, bueno, obviamente decía de matrícula de honor. Yo era un poquito más exigente, yo hablaba del 9,5 y demás, pero evidentemente llegados a estos puntos de la temporada, pues evidentemente no puedo decir otra que sea matrícula de honor. Que sea matrícula de honor el año que viene, cuando volváis a estar los dos aquí en Club Deportivo Arenteiro. El Curro ya sé que tiene contacto, tú seguramente que lo seguirás teniendo, porque ¿dónde mejor vas a estar aquí que en ningún otro lado? No, yo al final, este se queda 100%, es el único asegurado, con lo cual a mí me veréis, sea de una manera u otra, aquí estoy fijo el año que viene, ¿no? Deja la puerta abierta aquí, de una manera u otra. Muy claro. Aquí estaré. Bueno, ojalá. Pase lo que pase, la verdad es que es un placer haberlos tenido aquí. Yo lo estaba deseando, teneros aquí a los dos con nosotros y que os conozca un poquito más la gente, que nos deis o nos hayáis dado vuestra impresión de esta temporada, de cómo van las cosas. Y por mi parte, pues nada más que decir, más que daros las gracias y que cuando quieras esta es vuestra casa y estáis más que invitados. Muchísimas gracias a vosotros. Un placer, como he dicho al principio, pues esta charla tan amena y tan divertida. Eso, muchas gracias. Se ha hecho esperar, pero bueno, nosotros estamos encantados de estar con vosotros siempre y de poder charlar tranquilamente para los aficionados. Y bueno, a ver si hacemos esa última fin de temporada que hemos hablado. Nos ha faltado daros de cenar a estas horas, 10:15. Sí, la verdad que las horas... Creo que está... Tenía el ordenador en inglés, yo creo. Pero es el único pero, ¿no? Unos ganchitos ahí o algo, yo no sé. Creo que está el servicio de domicilio de la fuchela llevando un poco de pulpo allí para la biblioteca, pero no os preocupéis. Aquí el patrocinio. Aquí. Oye, Milito, ya para acabar esta grandísima entrevista, se te olvidó hacer la pregunta de la promesa. Ah, sí, bueno. Puedes hacérsela tú, que la sabes bien y no la tenía aquí medio anotada. Venga, pero puedes hacérsela tú si quieres. Ya todos los valientes que pasaron por aquí hicieron su promesa y la promesa era que qué harían, a qué se comprometían, neste caso Curro y Manín, a hacer si se cumplía. Hasta hace unas semanas era el objetivo de la permanencia, despois ya se cambió un pouco la ambición. Podemos poner el objetivo, pues por ejemplo, si se cumple y si se logra ese objetivo de la plaza de la Copa del Rey. Uf, hombre, le bajas el listado. No, me va a decir ahora que me rapo el pelo por la La Copa del Rey, estamos bastante, es que estamos muy confiados de nosotros. Sí, a ver, ojalá. No, si bueno, pues venga, el playoff, venga. Eso ya es distinto. Yo qué sé, yo me hago el camino de Santiago de rodillas, si hace falta, ¿no? Germán fue lo que dijo, que se hacía el camino de Santiago. Ah, sí. Así que... Venga, pues yo me lo hago con Germán. Lo hacemos los tres. Colegas todos. Lo hacemos los tres, claro. Me parece una buena promesa. Hacemos allí un... Pero algo más tiene que ser, rollo, camino de Santiago, yo qué sé, vestido de verde todo el día, ¿sabes? Todos los días. Algo así. No, lo que quedó, creo que quedó en hacerlo y teñirse también, dame de rubio, ¿no? Me parece que fue a los Kerr. Claro. Creo, sóname que sí. Bueno, algo de eso, pero haciendo el camino de Santiago. Yo como si me queréis rapar, sinceramente. Nos vamos con el Germán por allí. Y lo hago yo, si quieres. En el campo incluso. Bueno, pues queda dicho, a ver si montamos algo bonito para final de temporada y algo seguro que haremos. Algo hai, seguro. Nada, pues bueno, por mi pues nada parte más. También agradecer que estuvierais aquí, que ya la verdad teníamos ganas que vinierais y nada, esperábamos que pasaras un buen rato, que disfrutarais con la desinformación de Milito y que nada, que fue un placer y que... Bueno, a ver... Milito, ahora ya como... Fíjate tú si hay aplicaciones. Y mira, claro, pero si hay aplicaciones y cosas para que tú veas. Vale. Y voy a decir una verano del mercado, ¿no? El mercado para ver cómo lo transmitís vosotros y no me voy a creer nada de lo que digas. Sí. La desexclusiva, ¿no? Cuando pongáis algo desexclusiva. Créeme que ya sabéis quién destapó, quién es el portero del domingo en Riazor, o sea que... Por ahí anda el asunto, por ahí anda el asunto. No fui yo en mi propia persona. Y otra cosa más. Le echaremos la culpa ao pulpo mecánico, siempre. Siempre, ya lo sabéis, al mayor desinformante. Y otra cosa más, no me lo tengáis en cuenta, que hoy estoy de cumpleaños y estoy un poco más sensible. Entonces, ¿es tu cumpleaños hoy? Es mi cumpleaños hoy, exactamente. Entonces, estoy un poquito más sensible, entonces igual se me va un poquito la olla y... Joder, muchas felicidades. No son. Los 26 ya le pesa. Hombre. No invita ni a cenar, tío. Vaya sinvergüenza. Tranquilo, que ya voy por el Muiño das Lousas y ya os dejo la cuenta vuestro nombre. Y ya. Vale, vale. Queda todo sí, la cena. Bueno, chicos, pues nada, un placer, la verdad. Y nada, eso, cuando queráis estaréis más que invitados. Venga, perfecto, gente. Vale, buenas gracias, chicos. Chao. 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 Pois aquí estamos xa recibimos nos micros do Bar da Cantina o mestre Manuel Caíña. Como estamos? Hola, moi boas a todos. Súbome á felicitación de Curro e Manín ao noso coproductor Milito e ao seu que está de aniversario. Maestro. 38, Casi. non? Cuídate, 38 son os que che caen a ti en decembro, cabrón. Moi ben, moi ben. Pois enhoraboa, é moi ben, moi entretenida. Estaba vos seguindo aquí fora de cámara, a verdad que a entrevista nunca defrauda, non? Estes dous son os sempre deixan algún titular, son bastante cachondos, son os rapaces, a verdad que simpáticos. Con xente así é moi doado facer entrevistas, xa cho digo, xa cho Sí. digo. Caíña, pícame a curiosidade se compartes os gustos musicales del Canejo de Jerez e Juan Cid con eles. Tú No. que eres así un tipo Bueno, No, son un pouco funquillero. multicultural. Que Tú veches a túa época, Caíña. Canijo de Jerez e así. Ti veches Bueno, a túa tú na miña época tamén, non che vou dicir que non, non, época garrapatera, non? Que se Exactamente. Que se podían chamar eles. Exactamente. Bueno, son divertidos, non? Pero non os poría na casa mentres cociño. Que porías os escadelos ou algo así, non? No, no, que va, no, deixa. Igual cociñaría ca camiseta dos escadelos por se me salta algo de aceite. Sí, señor. Ah, sí, tamén poría os escadelos, non teño problema. A verdad que está o día cachón, parece que vimos dunha victoria aí contundente, pero realmente vimos aí dun empatiño que nos quita aí un pouco. as posibilidades, non, de chegar a ese playoff do que tanta ilusión había por chegar, non? O que vi máis cabreado e máis taciturno foi a ti ao acabar o partido. Realmente pareceume que o punto visto no partido, e con isto xa damos pé para empezar se queredes co post, pareceume xusto o reparto de puntos. Quizáis un pouco máis inxusto co Arenteiro, creo que fixeron un poquiño máis de méritos para levarse algo máis no partido, pero creo que o resultado, tendo en conta a escasez de ocasións claras e o tanto mediocampismo e o tacticismo que houbo, realmente foi un partido intenso, entretenido, pero non sen grandes ocasións, quitando a última de Marquitos, que xa che deixarei eu despois falar dela. Pareceume que bueno, era satisfactorio por dous. En tanto en cuanto tamén o Celta B perde, mantés tamén 8 puntos o playoff. Xo mantiñas igual, non empatando co Ponferradina, pero son dous equipos que tamén tes A batir. Bueno, a tiro de tres partidos. Sí, se tú analizas os resultados e se tú analizas o partido en frío clasificatoriamente, o sea, despois do partido, sí que é certo que é un empate bo, é un empate bo porque non é o teu mellor partido, ni moito menos. Eu xa pa adentrarme un pouco e facer así un resumen moi rapidiño do asunto, bueno, como todos sabedes, partido do domingo 6 da tarde, empate a cero en Espiñedo. Moito calor. E bueno, a verdade é que non. Sí, bastante calor, a verdade, primeiro partido así con bastante calorciño. De feito, aí ás 6 da tarde apretaba bastante ben. Eu estaba Hubo quen quitou a camiseta. Sí, e sobre todo no fondo da afición visitante, que pegáballe ben o sol, a verdade. Pero bueno, falando estrictamente do tema de fútbol, do Deportivo, creo que a ninguén nos sorprendeu o once de Javi. Penso que o acertamos na súa casi totalidade no análisis do outro día. Entrou Vitra, entrou, bueno, Manín, que xa había xogado a semana pasada, e pouco máis non esperábamos grandes alardes de cambios, non? Para min foi unha primeira parte donde, pa facer así un resumo moi rápido, donde a Ponferradina impuxo o ritmo do partido. Creo que cortou moito o partido con moitas faltas. Penso que Juanfran veu o Carballiño pois a sacar un punto, e se podía sacar os tres nunha acción illada, pois moito mellor, pero o principal creo que era ter a portería a cero. Me parece un plantexamento, xa non só polo táctico, que bueno, o táctico realmente é algo que viña adoitando nestas últimas semanas, xogar con ese esquema de cinco defensas, tres mediocampistas, pero <clears throat> os tres mediocampistas que sacou foron tres mediocampistas de bastante corte, ningún deles moi ofensivo, non? Xogaron Ikeme, Clavería e Markel Lozano, que recuperaba tras sanción. Entonces, bueno, Juanfran creo que conseguiu o que quería, sobre todo na primeira parte. Sí que é certo que na segunda, creo que o Arenteiro, non sei se estás de acordo comigo, Caíña, creo que notou moito a falta de Vicente Esquerdo en todo o partido. Penso que na primeira parte non o supo ler ben, porque creo que Marino tiña que baixar moito a recibir, cando podía recibir, ou outras veces xa nin eso, e realmente a presión media da Ponferradina facía que o xogo por dentro se atascase moito, e penso que faltaba ese conductor de xogo que encontrase eses tres mediapuntas, que o Arenteiro na primeira parte todos os achegamentos que tuvo foron casi todos a balón parado, ao meu modo de ver. Estamos de acordo que Vitra ten moitas virtudes, pero non é Vicente, non é e a Ponferradina. A verdad que os dous equipos se foron buscar moito, sí que un bloque alto medio, pero de todas formas está claro que tiña que voar o balón pa que realmente e ser moi preciso e ser moi verticales pa que realmente o Arenteiro pudese sair da presión. Costoulle moito. De feito, a mí sorprendeume moito outro día o xogo de Brea cos pés. Mira que o tiñamos en Sin duda. Pois bueno, é evidente que non é Diego, pero realmente fixo bastante ben. Os zagueiros do Arenteiro non tuveron reparos en apoiarse nel para levar o balón dunha banda a outra. E sí que notei un pouco a Vitra un pouco máis tapado á hora de salida de balón, e que era Marino que se hundía entre os centrales pa poder bueno, non entre os centrales, pero sí nesa posición de pivote pa poder sacar o balón. E costou un mundo. Igual que lle costou a Ponferradina. Que non lle vin pegar tantos gorrazos en ningún partido da temporada, ou tampouco lle vin tantos, pero abusou moitísimo do balón en largos e apenas lle fixo Sí, eu estou totalmente de acordo. Buscaba en todo momento esas baixadas de Longo ou esas rupturas de Ernesto, outro dianteiro, buscaba moito balón perpendicular, bueno, pois creo que era a única forma de facer peligro, porque evidentemente pois non tiñan moito xenerador de xogo no medio do campo. Penso que tamén, como ti, non? Como que Biza facía a función esa que facía os últimos anos Casemiro no Madrid, non? Como que se alexaba moito da xogada e se iba cara arriba, non? Para non entorpecer esa salida de balón. Non sei se ao mellor por estes partidos nos que non leva xogado Biza e ao mellor está un pouco falto de ritmo, de confianza, quizáis, xogar un partido desta importancia e deste nivel, pois non é doado, aínda que sabemos do que é capaz Biza, pero sí que estou de acordo contigo. Sí que é certo que creo que na segunda parte o Arenteiro supo entender mellor o que pedía o partido. Creo que usou a baza da transición, que creo que foi como chegaron as dúas mellores ocasións, tanto a de Chacón en doble disparo como a poste o de Marquitos nese mao a mao, na que despois dun saque lateral da Ponferradina cae o balón no borde da área ao Arenteiro, conecta moi ben Romay con Cristian Santos e busca un bo pase en profundidade pa Marquitos. Penso que Iván Ramos, hasta que Javi Rey o retirou do campo, entendeu moi ben o que pedía o partido. Penso que pa min foi o mellor xogador na segunda parte do Arenteiro, buscando continuas diagonais, con mellor faces dudar, saltar as líneas, non, da Ponferradina. E bueno, en xeral, penso como a ti que foi un partido de táboas, porque realmente tuveron dúas ocasións cada equipo, sí que máis o mellor a máis clara ese tiro ao pau da Ponferradina na primeira parte, pero bueno, quen máis quizáis o intentou foi Club Deportivo Arenteiro, non? Sí, a verdad que... Pero bueno, non quere dicir que sí, entendo o que dis, e non quere dicir que non entenderan o da primeira parte, o que tiñan realmente como facerlle cóchegas a Ponferradina, senón que tamén van madurando o partido, non? O desgaste físico do outro día era evidente que na segunda parte iban a aparecer espacios, tanto a espalda da zaga do equipo local como da Ponferradina. É evidente que o partido rematou a unha hora xa máis fresca, entendo que bueno, o desgaste feito durante a primeira parte causou mella nas pernas dos xogadores. Na segunda parte xa non se viu tanta intensidade e apareceron máis espacios. Ben, o que ben dis que a Iván sí que se foi un pouco hacia dentro, deixando espacio a Jordán, que foi un dos partidos máis completos, sobre todo en ataque, que se ten visto, porque sempre é o que máis garda posición, non? Todos sabemos o recorrido que ten Álvaro Ramón e por onde descompensar, Jordán sempre suele guardar máis o sitio. Sí, empate a ocasións, empate, eu vin un empate prácticamente a todo. E vin a Ponferradina e sorprendeume moito o pouco que lles sorprendeu o campo, porque por norma general os primeiros minutos aos equipos rivais cóstanlle un montón, e a Ponferradina mina realmente moi enchufada no minuto cero. É evidente que están advertidos da ida, o equipo da clasificación, o Arenteiro non son coxos, van sétimos, viñen un campo moi difícil, eles tamén teñen internet en Ponferrada, tamén ven os resultados, diría que o máis sorprendido de Espiñedo foi Juanfran, que acabou expulsado. Pois Juanfran, sobre todo na rolda de prensa previa ao partido, de feito preguntábanlle polo partido, por Espiñedo e demais. Evidentemente xa van pasando as xornadas, os equipos van coñecendo mellor o que é Espiñedo, non? Que aquí ao final, pois, todos se coñecen no mundo do fútbol, como dis tú, hai internet e se comenta todo. E Juanfran decía algo moi moi claro, decía que se pensaban que co traxe salir ao campo e saludar a xente iban gañar o partido, que non, que tiñan que poñerse o mono de traballo, poñerse as pinturas de guerra e botar os 90 minutos sen cometer un erro, porque senón seguro que o iban penalizar, e penso que eso súpollo transmitir moi ben o equipo, sinceramente. Creo que lle inculcou bastante ben, porque xa che digo, os primeiros minutos da Ponfe, tanto en líneas xerais do partido, foi dunha intensidade bastante alta. E mira que a tarde se prestaba a pachorra, non? A estes partidos de que ningún dos dous quere perder, e só vas ao balón en zonas realmente de pouco risco. Esperaba un partido un pouco así, en nada máis alexado da realidad. O partido tuvo intensidade, mediocampismo, tuvo moito balón largo da Ponfe, alternativas do Arenteiro un pouco rasealas, sobre todo na segunda parte apareceron máis espacios, eles intentaron moito por fora, o Arenteiro. pois dominando varios registros, non? Que lle gusta tanto xogar en transición como elaborar máis as xogadas. Bueno, anuláronse moi ben os dous equipos, para resumilo. Eu creo que o empate máis xusto, souberon os dous identificar as virtudes do rival e minimizalas, punto que o que diste, o último, parecía que era o último tren para engancharse a este playoff, pero bueno, aí están, quedan 15 puntos, a distancia é máis da mitad dos que están en xogo, que son 8 de 15. Bueno, algún igual xa abandonou o barco, igual xa empeza a pensar noutras cotas ou queda unha última bala no cartucho que pode ser en Riazor. Ti que opinas, Darío? Nada, un pouco mismo. Vin a unha Ponce moi ben adaptada, como comentaba ahora Caíño, moi ben adaptada ao campo. Todos os equipos que pasan por aquí normalmente o inicio de partido, se non a partir do minuto 10, entre o minuto 10 e 30, hai momentos nos que se lle ven un pouco arriba ao campo o ambiente incluso, digamos polo ambiente de Espiñedo, e non vin a unha Ponferradina en ningún momento que se vise altamente superado ou que lle estuvera superando o partido. Vin a dous equipos moi igualados, cada un xogou as súas bazas. Sí que é certo que hai que dicilo que o campo vino moi ben comparado con creo que para min foi o mellor partido da temporada a nivel césped, me refiero. E nada, 0-0, e a mí o que me sorprende un pouco, sei que hai ilusión, había esa ilusión polo playoff, e bueno, sigue habendo, no? Pero esa euforia, pero joder, estar dando por mal resultado un empate ante unha Ponferradina, un equipo recién descendido de segunda división, a nós, o Arenteiro, bueno, non sei, ao fin e ao cabo é sorprendente, e creo que temos que valorar tamén que a Ponce é un equipazo, estamos onde estamos e que xogarlle xa de tú a tú a Ponferradina durante 90 minutos parece iba a dicir un éxito. Bueno, pues un bo resultado xa va a empezar. Non, pa min o éxito é o plantexamento de Juanfran, ni máis ni menos. Sí. Durante 180, porque creo recordar na ida, bueno, se queredes 175. Na ida pasouse o meneo alí foi elegante. Sí que é certo Sí, sobre que todo na primeira parte. Sí que é certo que vimos pasar o playoff nas botas de Marquitos durante 5 segundos, pero bueno. Sí. Pilloume cerca, pilloume alí na barandilla. A verdad que diría que o porteiro achicou bastante ben, non vin a xogada Sí, Eu a non vin a xogada repetida, pero cando vin a Marquitos levantar a cabeza e mirar pa o balón, dixen, xa está. Pero bueno, sí que Pensei que lle iba a picar. Eu pensei que iba a recortar. Eu pensei que iba a recortar os dous. Eu pensei que iba Tal como está, falto de confianza, non o vería recortando, porque, bueno, unha virtud de Marquitos tampouco Sí que é certo que se o recorta, queda a portería vacía. Dotado ten moi Prácticamente. No, bueno, sí, bueno, sí, o pero se fai o defensa está recorte preto. Pero se fai o recorte sale ben defensa, sí. Pero bueno, claro, evidentemente estamos falando aquí de algo que, claro, Sí, claro. no, é moi fácil de decir, Sí, evidentemente, pero claro, hai que verse aí. Sí, claro, toma unha decisión, tomas unha decisión, Sí, decisións que estaban en décimas sí. de segundo, Eu a repetición vina pois foi o típico tiro que creo que el buscou moito por embaixo das pernas do defensa, e creo que digo do Sí, defensa, do cruzado, porteiro, cruzado, sí. E o porteiro estuvo atento, pechou e rexeitou cas pernas, tapando e achicando moi ben, fíxose moi grande e creo que foi moito mérito do porteiro de Prieto. Creo que non vai ser unha xogada memorable como todos podemos ter na cabeza de Emil co Valencia, nin gaitadas destas, No. é un lance de partido sen máis. Ocasións como esas pódense fallar, evidentemente, e bueno, pois tampouco era sinxela a xogada, non me parece tampouco un fallo grotesco, nin moito menos, No, que va, en foi absoluto. máis, pa min Ás foi máis veces acerto entran do porteiro que do Sí, para min que de tamén, mérito. para min tamén. Un porteiro grande, porteiro que bueno, que fixo, para min ten moito, incluso tamén ten moito mérito as que lle fai a Chacón en esa doble intervención ao comezo casi da segunda parte. Me parece que aí está moi acertado. Non sei se vos lembrades desa acción. Sí, claro, sí. E bueno, Bueno. pues. Pois moi ben, e en canto a este deportivo temos números de cantos siareiros bercianos se desplazaron aquí ao Carballiño. Eu sei que con entrada 200, pero bueno, evidentemente había moita xente, non che sabría calcular, pero ao mellor preto dos 400 siareiros podía haber tranquilamente, 400, crees? 300, ao mellor, non sei. É que como había tamén polo lateral xente berciana, sí, pois 300, 400 personas, penso que 300 podía haber. Eu penso que 300 podía haber tranquilamente, eh. Iban de córner a córner prácticamente, de córner dali do galpón onde gardan o cortacésped a esquina aquí dos castaños dos postes de luz. Do marcador. Sí, había algunhas calvas e tal, pero bueno, sí, eu calcúlolle por aí, eh. 300, 400 personas podría haber tranquilamente outro día de E polo centro do pueblo, a xente que había desde a mañá xa ben cediño facendo ruido polas calles do Carballiño e a verdad que un ambiente de domingo espectacular. Sí, hai que dicir que ningún problema, afición espectacular, incluso se escoitaron cánticos por parte dos dous equipos, a verdade é que moi ben. O único problema foi o que se atoparon cando quixeron comprar merchandising do equipo. Sí. Preguntaban os ilusos por onde estaba a tenda oficial. Sí. É unha pena, a verdade, que é unha pena nese aspecto. Pero eu De feito, ahora No, decía que había aí uns paisanos que ao final de todo apareceron alí polo cerca da cantina preguntando por pins, non? Según me dixeron. Tamén. Sí, o do móvil sí, aí, os catro dígitos, o outro pin. Sí, me dirás. O que che iba a dicir? Bueno, ahora fose un santo ao ceo. A verdad que o Iba a dicir algo por parte do Arenteiro. Cando se ascendeu de No, cando se ascendeu ano pasado e pensabas nesta categoría, realmente pensabas nestes dous partidos que temos ahora en 8 días, non? En domingos con desplazamentos masivos, cun día de sol e un hermanamiento así, perdón, entre aficións, a verdad que foi moi agradable ver así a xente, entre comillas, tomada o ver o pueblo, entre comillas, tomado pola xente de Ponferrada, e foi divertido e agradable, a verdad que un ambiente festivo de fútbol, bueno, de que deixa cartos no pueblo, de turismo, e ahora sumámoslle a un desplazamento histórico como é o de Riazor, e en 8 días pois temos realmente o que realmente falábamos, non? Cando empezábamos a facer este podcast alá polo verao, sí, que debía ser esta categoría, esta primeira federación. Sí. E estamos disfrutando, verdad, que tanto de desplazamentos bonitos como e encantados de recibir a tan boa xente como a de Ponferrada. No, sen dúbida, sen dúbida. Non podo estar máis en de acordo contigo, Queiña. Pois, sí, señor. Non sei que se queredes pasar entonces xa esa previa do siguiente partido. Algo que comentar Sí, podemos deste último? Non moito máis. Pois simplemente, pois, non ten se queres pinchar a clasificación queres pinchar rapidamente, comentala nun segundo. Exacto. Ah, xa bueno. tes por aí a mau. Bueno, pasamos meto cortinilla ou se do queres, siguiente. fai transición, sí, tamén Claro, tamén me sirve. mentras a pincho por aquí, que ahora pilláchesme, a verdad que un Sí. pouco como foi o tema. Bueno, pois nada, metemos cortinilla En fuera de pa ese próximo partido, xa falamos, aproveitamos e falamos un pouco da clasificación. Próximo partido domingo ás 7 da tarde no Estadio Municipal de Riazor. Pois aquí estamos, o prometido é deuda. Aquí a temos a clasificación e nada, seguimos sétimo posto, 49 puntos, un puntiño máis, 4 sobre Unionistas de Salamanca, que ahora mismo é o noso rival directo por esa plaza da Copa do Rei. Como ben comentamos ahora, quedamos a 8 puntos do playoff, tanto no caso do Celta Fortuna como da Ponferradina, que eu incluso vería máis factible no posible caso de que nos metéramos en playoff, arañar a plaza do Celta por unha razón, porque temos que xogar contra eles, xa serían 3 puntos que se lle poden recortar nun solo partido, e incluso, por exemplo, o Celta ten que xogar contra o Barça B, que ahora mismo está segundo clasificado. Tamén nós temos que xogar este domingo en Riazor, no? Pero... Sí. Nah, eso nada. Mira como somos que estamos aquí neste podcast, yo ambiciosos e o motivados que somos, que ningún se nos ocurriu comentar que ampliamos a distancia con Unionistas pra pelexar esa plaza de Copa. Bueno, comentámoslo así un poquiño nunha parte da entrevista, pero bueno, sí. Bueno, sí xa, que, pero ahora non. Sí que é certo que clasificatoriamente o que falábamos, non? Que aumentamos aí con Unionistas, fíxonos aí un favor o equipo da fronteira con Francia. E bueno, pois 4 puntiños, que é unha renda bastante xa importante, quedando 15. Temos casi o gol averás gañado con eles, ao haberlle gañado 4-0 na ida evidentemente aínda queda o partido de volta. E bueno, pois as expectativas son boas, claro. Eu o que comentaba antes era o aliciente ese da que salín fastidiado, que non cabreado, porque, bueno, era un partido no que Espiñedo tiña que apretar, e bueno, pois ao final non puidemos conseguir a victoria, pero bueno, un pouco a desilusión esa de non seguir quizáis na pelexa, pero penso como a Darío que ao mellor agora temos que mudar ou trocar de rival e quizáis ao mellor se temos algunha esperanza ao mellor ocupar esa plaza do Celta B, aínda que bueno, vexo moi complicado de aquí a fin de temporada, pero bueno, cousas peores temos visto no mundo do fútbol. Sí, porque ou eso ou esperar unha catástrofe en forma de descenso do primeiro equipo de Vigo, pero non vexo tampouco. Vexo o Celta falando do Non Celta, vemos, vexo non. moi ben, outro día gaña 4-1, parece que recuperan aí a Iago Aspas o seu casi o seu mellor nivel, pero bueno, esa opción sí que a vexo un poquiño xa máis remota, non? Están a, bueno, son 6 puntos, ao mellor, o único, máis que ver a Iago Aspas ben, o que vexo é o Cádiz bastante mal. Tamén. Bueno, sí. Eu tiña un partido complicado este fin de semana perante o Girona, pero bueno, sí que é certo que os tres de abaixo, aínda que quizáis o Cádiz, non quero desmerecer a ningún equipo, ni moito menos, pero sexa o menos malo, por así decirlo, deses tres, creo que lle vai costar moito pa facer puntos pa superar o Celta. No, e o calendario do filial do equipo vigués é bastante bo, quitando as dúas últimas xornadas que veñen aquí a Espiñedo e co Barça B, o resto, Que pois, en Barcelona ou en Vigo, ese, non teño aí o dato. Se veñen na penúltima jornada aquí, será en será Vigo, quizáis, sí, non, en na casa. Non Non creo que acaben xogando seguro. dous fora, posiblemente, sí. Sí. Sí, pareceríame un pouco E bueno, falando E por dime, decir... no, fala, Dime, fala, que iba a cambiar de tercio. No, sen máis, que o Celta B ten que se xoga contra equipos xa prácticamente desahuciados como é o Majadahonda e o Real Sociedad B, que non se xoga nada. Entón, pois, ten un calendario bastante asequible. Sí, lixeiro, por así decirlo. Sí, a ver se fai o Freddy algunha jaimitada e nos dá algún chance. Bueno, Darío, xa que ti tes aí un pouco de vena deportivista, fainos así un pequeno anticipo do que vai ser o domingo o partido, un pouco de previa, un pouco de, non sei, danos esa chicha. Home, locales en Manuel Murguía tamén che podo recomendar, se queres, Bueno, pero eso a xa os nivel coñezo, previa, non te preocupes, o donde que mandarlle tamén os unha coñezo. paparota. Pero Que nos imos topar alí? Ao chegar o domingo a Coruña, pois intuyo que a marea verde aterrizará por alí ás 3, 4, 5 da tarde, que é o que suele toparse alí en Coruña? Bueno, se cadra algún madrugador máis haberá, eh? Eu penso que xa a hora da comida, a hora do vermú, Haberá bastante ambiente blanquiazul e verde, sobre todo tamén, non? Alí polos aledaños. Que nos vamos topar? Pois, bueno, se queredes comentar previa, que sei que vos gusta tamén, veremos uns aledaños, sobre todo nestes partidos que van a estar a reventar, posiblemente poidamos ver sendo recibimentos aos dous equipos, tanto Arenteiro neste caso, que seguro que sí, como pode ser que sexa o equipo local, que non hasta ahora en toda a temporada aínda non se fixo, pero pode ser unha posibilidade. A nivel deportivo, a nivel xa falando do partido que nos imos topar, imos topar un equipo, pois, penso que bueno, nestes momentos os números falan, o mellor equipo da categoría. Ahora xa se me escapa, son 15 ou 16 xornadas seguidas sin perder, con creo que son 13 vitorias e 2 empates, ou 12 vitorias e 2 empates, non sei se son 12 ou 13 seguidas. Un equipo que concede moi pouco atrás e que Co Celta B, por certo, a última derrota. No. No, ca Cultural. O último que Ah, perdeu, ca Cultural. Vale, creo que quería ca dicir en Cultural. Riazor, sí. No, co Ah, en Celta, Riazor co Celta non sei, en Riazor co Celta ganou en Balaídos o Dépor. Digo, No, en Riazor, a última derrota en Riazor. Ah, en Riazor, pero en Riazor sí foi na ida. Sí, pode ser. Nada, desde Cultural, que debeu ser o 10 de enero, unha cousa así, foi a última derrota. Sí, cando estábamos falando do chaconazo, non? Exactamente. Do clausulazo de Chacón, que foi cando veu esa derrota e taparon as súas miserias con Exactamente, foi xusto a posteriori dese partido. Tal cual, definíchelo tal cual, definíchelo tal cual. Sí, perdón. Nada, un equipo moi sólido atrás con a zaga totalmente consolidada como Pablo Vázquez e Pablo Martínez. Inda que Pablo Martínez sí que é certo que hai en todos os partidos está tendo desde que tuvo a lesión un par de jaimitadas, como lle gusta dicir a Caíña, e que aí o Arenteiro pode aproveitar eses despistes que ten sempre Pablo Martínez para poder meter mao. No lateral dereito Ximo Navarro está lesionado, así que entendo que xogará Jaime, que esta temporada. No. Jaime non No. xoga. Sancionado. Ah, Sancionado. sancionado, é verdad, Paris Adot. Ximo non chega. É verdad. No. No, Paris Adot será o que xogue. Non me acordaba eu de Jaime, sí. Esto pon contento a un que me sei, entonces. Paris Adot, que na ida foi titular indiscutible, sí que é certo que Ximo estuvo lesionado toda a primeira volta prácticamente. Pero desde que volveu Ximo da lesión non volveu xogar, non sei se xogaría algún minuto, ahora xa me despistas, pero se xogou creo que non pasou nin dos 10 minutos. Moi pouco. No. Lateral izquierdo para Balenciaga, que empezou titubeante, pero sí que é certo que nas últimas xornadas está xogando a un ritmo espectacular. Evidentemente, no medio no centro do campo a parella indiscutible Villares e José Ángel, pero esta sí que non se me escapa Villares sancionado, non poderá xogar o partido. Villares sancionado, pero é así. Eu creo que sí, eh? Sí, bueno buscar mentras sigues Penso que sí, análisis. penso que a Sí, pero sigue. Eu penso que sí. José Ángel na outra tal, na outra, o sea, no pivote, e despois arriba, pois o digamos o once que xa se sabe todo o mundo de memoria. Quero dicir, Yeremay pola izquierda, que volve da sanción, Mella pola dereita e arriba Lucas Pérez, que sí que é certo que hubo 4 ou 5 partidos nos que non puido xogar por lesión, e o Dépor parecía que xogaba solo con Lucas Pérez, marcha 4 partidos e gana os 4 partidos. Volve e fai prácticamente o mellor partido, dixo Idiáquez na rueda de prensa, o mellor partido de Lucas Pérez desde que chegou el. E arriba Barbero, que estuvo toda a primeira volta sin xogar por lesión, pero xa é o pichichi, creo que xunto con Lucas Pérez do equipo. Que nos vamos a encontrar? Un todoterreno que o Arenteiro ten que estar moi sólido atrás e aproveitar as que teña arriba para poder rascar algo en Riazor, porque sí que é certo que o Dépor está na mítica dinámica de cando xogas ben, gañas ben, e cando xogas mal, gañas. Estaca flecha e creo que vai ser un partido moi complicado para o Arenteiro, pero que non o vexo imposible. O Arenteiro demostrou hasta ahora que é capaz, sobre todo nestes escenarios, de demostrar que pode rascar algo alí. E xa a nivel estadio que se vai encontrar, pois estámoslo vendo, sacaron hoxe as entradas para o partido co Barça B, colas virtuales de máis de 5.000 personas, e coido que o do Arenteiro, se non anunciaron xa o sold out, creo que está feito, porque hoxe a mañá creo que quedaba menos de 300 entradas en todo Riazor. Así. Darío, perdona que che corte, pero estaba mirando, estou mirando aquí o acta. Non, outro día non lle sacaron tarxeta amarela a Villares, sí que é certo que estaba percibido. Comentouse alí ao final do partido, eu repasei unha e outra vez as diferentes webs e non vi a tarxeta por ningún lado e estou entrando na acta do partido, pero o único xogador do Deportivo que veu a tarxeta amarela foi Jaime, que Vale, estaba pois, que estaba percibido. Entonces a min xa me parecía, porque non escoitei nada, bueno, nos días seguintes, o sea, escoitei nun directo alguén que me desinformou mal en directo durante o partido. E non era eu, eh? E non era. Pensei que eu tampouco a vira, pensei que lla sacaran, por eso dicía que Villares non estaba, pero No, pero para bueno, nada. pois creo que moi mala nova para o Arenteiro nese sentido, porque sí que é certo que Villares no centro do campo, uf, é un pulpo que rouba todo e sobre todo nas salidas de balón. Bueno, sí que é certo que o Arenteiro tampouco recurre moito a esas salidas de balón continuas de tocar, tocar, tocar e chegar hasta arriba tocando, pero sí que é certo que aí Villares está moi fino nas salidas do balón dos equipos, fai ese apoio aí na segunda presión detrás do dianteiro que cando baixa a recibir o centrocampista rival, sempre consigue roubar algún balón e claro, roubos na salida de balón no medio campo xa se sabe en que pode acabar. Sí, dende logo que sí. Eu a verdade que, bueno, comentaches, non, que volve Yeremay tras sanción por acumulación de tarxetas, non vai ter apenas baixas o Deportivo, quizáis a posición máis coxa sea da de lateral dereito, pero bueno, vai xogar o que era o previsible titular a principio de temporada. E bueno, pois un equipo que é moi forte, que físicamente son todos animais para min, é un equipo que a balón parado é o mellor da categoría, é un equipo que ten os mellores extremos da categoría, para min sen lugar a dúbidas. É un equipo que te vai exixir o máximo. Non é un equipo que te vai a someter, que te vai a dominar, que te vai a penso eu, que despois o mellor chegas a Riazor e vas detrás do balón os 90 Eu penso que sí van a salir nese aspecto. Sí que é certo que varía un pouco según o rival, pero eu penso que a situación dase para que o Arenteiro, para que o Deportivo salga a soballar o Arenteiro, eh. Sí, o que pasa que eu penso que eso tamén pode ser un arma de doble filo pa o Deportivo. Me explico por qué. Non Sí. penso que quen ten que levar esa batuta é Lucas Pérez, porque ao final nin Villares nin José Ángel son xeradores de xogo, non son xente que che vaya mover o balón rápido pa encontrar eses espazos que é donde se fan dano no fútbol, non? Entonces creo que todo va a depender do que poida xerar Lucas Pérez desde esa posición nova que está adoptando como un terceiro centrocampista ou como unha falsa media punta, non? Penso que o seu Arenteiro é capaz de ler eso e de ter moitos momentos de balón para non ter que estar precisamente correndo detrás do balón todo o tempo, que é o que evidentemente lle pasou ao mellor en León e en pouquiños campos máis, a verdade. Penso que aí o Arenteiro vai ter moito gañado e bueno, evidentemente pa min o máximo peligro pois por donde chega o Deportivo é nas bandas, son xogadores nos que non lle hai que deixar controlar fácil, non? Que non poidan encarar moi doado o seu par. E non sei, estábamos falando outro día do domingo do tema das axudas, estuveches alí falando un bo tempo con un amigo noso, non? Caíña, como ves este aspecto? Recórdache un pouquiño a conversación con estes extremos do Deportivo? Sí, cando estábamos alí no fondo falando cando doblaban e chegaban as axudas, sí. Sí, pode ser importante, pero bueno, as dimensións de Riazor non son as de Espiñedo, pode cambiar un pouco por aí o análisis. Pero, sin embargo, gustaríame que fora certo o que dicides, non? Que íbamos toparnos un Deportivo mandón con pelota. A min costaríame velo, non son evidente que este ano pois vimos moitos partidos, non? Ou estar na mesma categoría e tal, estamos fartos de. De saber quen son os xogadores do Deportivo, non vou poñerme ahora a analizar quen é cada un, todos sabemos o pasado en primeira división de varios deles, equipo feito a golpe de cheque de Abanca, non cánsenos os adxectivos. Deportivamente, gustaríame ver un partido, prever un partido parecido ao de León ou de Tarragona este fin de semana. E explícome sobre todo pola lejanía na tempada na que estamos, o pouco en xogo que ten deportivamente o Arenteiro e o moito que ten que gañar. Uh -huh. En canto a anular as virtudes do Deportivo, moi complicado. Se non che engancha Yeremay por un lado, vanche enganchar polo outro Mella se non é un desplazamento, un cambio de orientación, pois é un balón desde tres cuartos de Lucas Pérez ou un tiro lexano, é moi difícil, é moi complicado. Un equipo con moitísimo talento, levan unha volta prácticamente sen perder. Non vexo a Javi centrándose solo en que Mella e Yeremay non reciban, porque a pesar de que José Ángel e Villares sean máis dun corte defensivo, son dous rapaces con moito pé tamén. A mí que va por diante que José Ángel non me gusta, nunca me gustou. Eu creo que por onde adolece máis o Deportivo, incluso Salva Sevilla tampouco estaba facendo un bo ano, non era para que xogara, pero sí que creo que fallou un pouco por onde o mínimo, pois diría que o que menos me gusta ou o que menos bo me parece. Ahora, moi difícil anular cada unha das armas de todo un Deportivo que domina un montón de registros. A parexa de centrales tamén teñen moi bo pé en salida de balón, son fortísimos no xogo aéreo. Eso sí que vai ser un dolor de cabeza. Parece un momento máis preocupante un córner ou un balón colgado desde mitad do campo que negarlle a pelota aos extremos, que van ter moito traballo, e eles tamén van ter moito traballo pa atrás, sobre todo neste caso Mella, que é un chico con un perfil joder, que defende bastante ben, bastante máis que o E Canario. adaptaríades algo do estilo de xogo ou máis ben do posicionalmente, tácticamente, para este partido en Riazor, sabendo a quen ten diante o Arenteiro? Vaino facer, eu creo que nese sentido, por exemplo, por poñer o exemplo de Yeremay, sí que é certo que este ano non está sendo un Yeremay tan desbordador, é dicir, hasta este ano, o ano pasado, sobre todo, Yeremay era un xogador que recibía en banda e o que buscaba era encarar un para un e bueno, digamos, de superar a liña defensiva con, bueno, pues con filigranas ou non me sale a palabra. Bueno, o tema é que estes últimos meses, esta segunda volta, estase convertindo máis nun xogador de meterse hacia dentro, de recibir un pouco máis por dentro, de tirar de banda hacia o centro máis combinativo, e sí que está deixando esa labor de regateador a Mella, un xogador moito máis veloz nese sentido, pero non me extrañaría nada que o Deportivo incida moito pola banda de Jordan, porque vimos que hubo un partidos nos que xogadores de características similares que conseguiron superar e entrar bastantes veces pola banda, e non me extrañaría tamén outra táctica que recurre moito Imanol Idiakez é no propio partido intercambiar continuamente as bandas entre Yeremay e Mella. E como dicía Caíña, chega un punto que os defensas se non lle veñen por un lado, venlle polo outro, se non está un nunha banda Mella, está Yeremay, e que creo que eso é complicadísimo de defender, e que creo que por onde máis peligro vai haber é pola banda de Jordan, e por eso aquí a resposta creo que haberá segunda, bueno, pois apoios, segundas coberturas, pois ben sexa da parte do interior ou incluso do central. Eu creo que aí vai haber moito máis apoio do que estamos vendo ou do que vimos hasta ahora. Eu creo que non. Eu creo que non vai haber ataque de entrenador de Javi. Creo que é o típico partido que a charla suele ser sencilla, non? Porque non fai falta motivar a nadie. Creo que os xogadores xa salen motivados de por sí, xa solo ver o ambiente e a cantidad de público que pode haber nunha grada. E despois, en canto ao que lle pode dar un ataque ao entrenador de decir es algunha defensa de cinco, ou un tribote, ou doblar laterales, esperar, eu que sei, que entren Lucas Sena e Berardochi as axudas e xogar con catro laterais, non, eu non o vexo. Igual, se tes que defender un resultado, igual sí. Pero eu non, a priori, eu espero un Arenteiro, pois, entre comillas, previsible. Pero previsible no que nos ten acostumbrados a defenderse con balón. En un campo das dimensións de Riazor, creo que lle pode esconder o balón ao Deportivo e negarlle durante Bueno, ten a capacidade e a habilidade de negarlle durante un tramo importante de partido. Ahora, as transicións do Depor son perigosísimas, o balón parado perigosísimo. Ya, en Mella o espacio e Yeremay asociándose son perigosísimos. Barbero parecía que non metían un arcoíris e ahora saliu da lesión, parece Benzema. Complejo, pero sin embargo creo que non por parte de Javier Rey non espero ver grandes cambios e significativos. E o mellor que é algo que pois se lle pode dar voltas ou se pode rondar pola cabeza, visto que o mellor o eslabón máis débil do Deportivo pode ser quizáis ese, digo débil, xa me entendedes, non? Pode ser ese, exactamente, pode ser esa planilexa de doble mediocentros, quizáis como fixo en León, que meteu a Tiago como un falso interior esquerdo, e quizáis usar tres xogadores no medio do campo, quitar unha das medias puntas e deixar ese traballo para un xogador do centro do campo con un pouquiño máis de contención e un pouco máis sacrificado á hora de saltar a banda se superan ao lateral, por parte de Javi. Que credes que pode empregar esa fórmula? Eu creo que non. Eu sinceramente creo que non, porque realmente non che arregla nada. Aí o sacrificado nese supuesto que dis ti sempre sería o que xoga por fora da liña de tres, non? En caso de da zona de influencia de Yeremay, pois tocaría ser o sacrificado ao pibe, ou salvo que xoga Iván Ramos, pero eu creo que non lles vai tocar. Eu estou no con Caíña precisamente polo que dixo, porque se para meter a Tiago terías que sacrificar a alguén de arriba, neste caso Pibe ou Chacón, e creo que precisamente o que necesitas é reforzar as bandas, porque estamos vendo co Deportivo ten dous cañóns nas bandas e que é certo que evidentemente no centro teñen a José Ángel Villares, e incluso Lucas Pérez, que como dicía Caíña baixa moito a recibir, bueno, non me acordo se foi Caíña ou Milito, baixa moito a recibir de forma creativa, digamos, pa crear, pero creo que a desestabilidade sobre todo vai estar nas bandas e creo que necesita esos dous interiores para facer os apoios. <coughs> Sí, falo sobre todo por ese tema quizáis tamén de Lucas Pérez, que como dixen, creo que se supo adaptar, creo que el xa non está pa xogar de dianteiro centro, non está pa xogar na banda. Penso que a posición a que lle... E isto creo que e penso que é mérito de Idiáquez, todo hai que dicilo. Penso que a posición nova na que o ubica, penso que é a ideal pa o momento en que está Lucas Pérez, como que se xunta como un terceiro centrocampista máis. Eu estou vendo últimos partidos do Deportivo e vexo máis retrasado que nunca, non? Ou atrasado, por así decirlo. <laughs> Perdónenme la expresión los deportivistas. Entonces, bueno, penso que falaba da posibilidade dos tres mediocentros, máis que nada por ese tema de... Que che fai tanta gracia, Darío? De Lucas Estou imaginando o clip en Twitter Deportivo. Sí, non, o puto clip aí dos collós. Entonces, bueno, pois eso é o que me refería. Pero bueno, eu son dos que pensa que unha vez acadado o obxectivo principal do Arenteiro, unha vez estás donde estás, pois tes que ser valiente. Se ao final sales de Riazor con 4 ou 5-1, bueno, pois mira, fuches valiente e non pasa absolutamente nada. Pero penso que o risco é moi pequeno para o premio que podes acadar o domingo alí en Coruña. Sí, eu creo que aí dixéchelo. Un planteamento pode ser encerrarse atrás, meter dúas líneas defensivas, e aí sí que pode ter máis sentido pois o que comentabas de incorporar a Tiago, pero creo que sinceramente o Arenteiro vai salir co seu esquema de sempre. Creo que vai salir a polo partido, evidentemente, sabendo a quen ten enfrente, pero creo que non vai cambiar hasta ahora, polo que dicías tú, porque tampouco se está xogando... Home, se nos estuviéramos xogando a permanencia, pois igual sí, o plantexamento claro, é outro era contexto. outro. É outro claro, contexto. O contexto é outro, evidentemente. Pero cos deberes prácticamente feitos, sin ter moito que perder, o sea, sin ter moito que perder e tendo moito que gañar, bueno, ao revés, creo que o dixen. Creo que vai salir como sempre, buscar o que leva buscando toda a temporada, ser un equipo competitivo e que creo que vai seguir cas súas, e non creo que toque moito no esquema. Nah, bueno, simplemente antes de irnos ao 11, non, ou a alineación de Javi Rey, imos falar desa nova de última hora, por así decirlo, ou que lo deixar por final, pero bueno, é inevitable xa que vamos, xa que estamos falando do partido. Podemos confirmar que non vou ser eu o porteiro en Podemos Coruña. confirmalo ás 11:04 da noite que non vas a ser o porteiro de Club Deportivo en Arenteiro en Riazor. Eso, dende logo. Non perdía a esperanza, Melino. Tiñas bueno, traído os guantes. Sí, tíñaos encargados alí nunha famosa tienda de deportes aquí local, que non vou dicir o nome, que non nos dá. Hostia, ahora puxémonos estitos desde que buscamos cuñas e patrocinadores. Me gusta Sí. esto. E eso que a min hoxe escapóuseme un, pero bueno, que non Dous. sirva de precedente. Ou dous, bueno, pois peor aún. Darío, introduce tú a cuestión, se queres, e fálanos un pouquiño desa nova que saltou un pouco onte e hoxe fíxose bomba. Sí, a ver, vamos a ver, como comentamos fai un par de semanas, Manu Figueroa, terceiro porteiro, está lesionado esguince de tobillo. Sí, creo que de tobillo tobillos, pa que non nos colemos. Bueno, ten un esguince bastante grave, parece que se está recuperando, pero non chega para o partido. Diego García, todos sabemos, foi operado por rotura do tendón de Aquiles. Entonces, actualmente, nestas últimas dúas xornadas, xogamos con Pablo Brea como único porteiro, sen ter a nadie no banquillo. Que pasa? Pablo Brea, xogador cedido polo Deportivo, ten unha cláusula, a ben chamada ou mal chamada cláusula do medo, na que se o Arenteiro quixese alinear a este xogador, nun enfrentamento ante o Deportivo, tería que abonar unha cláusula que, bueno, non sei se nos queremos meter en cifras, pero Case bueno, mellor que non. Case mellor que non, pero bueno, unhas cifras que importantes, vámoslo dicir así, para polo menos para as arcas do Arenteiro, non? Por, ao fin e ao cabo, un partido, porque non é máis que un partido, porque se fora pa toda a temporada, pois bueno, pero por un partido. Que pasou? O Arenteiro buscou outras alternativas. O martes pasado falábamos de Pablo Picón, que chegou a entrenar e incluso viaxar co bus, bueno, co equipo a Barcelona. Parece que ese fichaje caeu por motivos, bueno, por documentación de rescisión co seu ex equipo o Valladolid. E nada, ante esta situación, pois parece que o próximo, o sea, o adestrador, o porteiro que se sentará, bueno, que se sentará no, o porteiro que se poñerá os guantes o domingo en Riazor, pois non é nin nada máis nin nada menos que o actual adestrador de porteiros Diego Rivas, que como ben dicía Milito, foi un rumor, bueno, foi un rumor que xa correu ao principio de toda a historia, cando o Diego se lesiona, que colle forza neste último día, estes últimos 2 días, que bueno, algún que tiña por aí un mechero e prendeu a mecha, e alguén que estoupou a bomba esta mañá na Coruña e que, bueno, que saliu en todos os medios, pero non sei a repercusión que tivo, pois pareceume, hasta me pareceu excesiva, porque tampouco me parece tan raro. Sí que é certo que os titulares da prensa eran bastante golosos porque poñían o Arenteiro xogará en Riazor co seu entrenador de porteiros. Claro, non aclaraban que o entrenador de porteiros era Diego Rivas, que aí xa cambiaba o conto. Pero sí, será Diego Rivas o noso porteiro o domingo. Bueno, ahora seguro que Milito ten máis datos, pero recordar que ascendeu a segunda división fai un ano co Ferrol, bueno, fai 2 anos. No, fai un ano. Co O ano pasado ascendeu, Claro, cando se retirou. Sí. Exactamente. Retirouse e ascendeu. Sendo o porteiro titular, así que, claro, por eso decía que o titular de Larenteiro jugará en Riazor con su entrenador de porteros está moi bonito, pero claro, se aclaras despois de que o porteiro é Diego Rivas, a cousa cambia. Sí. Bueno, fala, Caíña, que quero saber a túa opinión sobre este tema. No, me paréceme xenial, paréceme unha decisión lóxica, houbo esta oportunidade, non? Falamos dun porteiro hiper mega contrastado, que vén de, home, non sei o nivel físico que traerá o estar un ano sen competir, pero era un porteiro que a mí particularmente gustábame moito, non? Xa levaba unhas temporadas largas alí en Ferrol, recordo en Murcia, Sí. Tenerife, bueno, é un pouco Albacete, Lleida, xogou en segunda división. Sí. Sí, ten o cu pelado, o ambiente de Riazor non o vai achicar, é un profesional cunha experiencia perfectamente contrastada, e máis, o ano pasado cando nos enteramos de que iba a formar parte do equipo técnico de adestrando os porteiros, quedamos todos bastante entusiasmados, non? Parecíanos un portero que tiña moito que aportar aos tres que fichábamos, ou, bueno, aos dous, máis ben, eu, pois, bastante tranquilo co fichaje. Que pasa? Pois, a ver, verémoslo o domingo. Claro, pero bueno, a priori é un fichaxe lógico, da casa, conoce os equipos, está na dinámica e encaixa ben. Non é un outsider recién A mí paréceme un acerto con total rotundidade, dende o momento en que non das firmado a porteiros, porque eu sei de sobra que se tratou de buscar porteiro neste tempo, pois por unhas cousas ou por outras, un porteiro pois non podía venir por un asunto, outro por outro, bueno, xa sabedes como vai isto do fútbol. Penso que dentro das opcións que tiñamos, penso que é a mellor. Primeiro, porque é un porteiro de sobrada experiencia, en que Riazor creo que non lle vai pesar, nin moito menos, como lle podería pasar ao mellor, ou pesar, mellor dito, a outro xogador. Segundo, penso que non, aínda que se leva un ano retirado, penso que non hai dúbidas do seu estado físico, cónstame que entrena, leva todo o ano pois, entrenando tamén co resto do plantel, bueno, non ao nivel do mellor dos outros porteiros, pero sei que está en forma, é un coñecedor da categoría, é un coñecedor, que non se pode dicir moito máis sobre Diego Rivas. Hai que ver o nivel, evidentemente non vén en forma, eso está claro, non de ritmo competitivo, mellor dito, máis que estar en forma, pero bueno, eu son dos que pensa que isto é un win-win de manual. Ao Arenteiro aquí estás aforrando uns cartos, sobre todo, estás poñendo un porteiro que sí que é certo que, como dixemos, que leva un ano fora do escenario, pero que é de sobrado de todos sabido que ten un nivel moi moi grande e que ao mellor pois poñer a alguén da casa ou alguén do Arenteiro B ou algún xuvenil pois iba a ser un marrón pa esa persoa. Entonces, bueno, eu dende aquí a verdade que me saco o sombreiro outra vez e agradézolle personalmente dende aquí a Diego Rivas de que faga esto, porque non tiña necesidade de por que facelo, e me parece moi interesante que o faga, e eso fala do nivel de persoa que pode ser este home. E o compromiso que ten, evidentemente. Entonces, bueno, podemos ir xa ca alineación despois de comentar esto que era o que nos facía de preámbulo a elo, non? Entonces, bueno, na portería, evidentemente, non, Na portería, non temos nin o punto F. Non temos ningún tipo de duda que será. Bueno, fixemos aí unha enquisa que despois subiremos ao acabar o programa, subiremos os datos e andaba bastante reñida por aí a cousa, tanto en Instagram como en Twitter, pero despois xa subiremos. Entón, bueno, o dito, Diego Rivas en portería, liñea de catro, credes que será a liñea de catro? Crees que non fará ningunha experimento, Javi, e manterá esa liña de catro na que non ten baixas e poden estar todos dispoñibles, non? Sí, pola miña parte sí. Eu pódome equivocar, pero eu en principio non o sei, non vería necesario unha revolución nin un cambio de esquema. No, eu tampouco. Inda que sabemos que Javi é dado a facer cambios, eh? No, xa non digo na zaga, digo en general no once. Sí, pero bueno, eu penso que eso, que sobre todo na parte defensiva creo que non eso, sí. Non os vai a ver. Estaban apercibidos Javi Moreno e Jordan, a verdade que cumpriron con creces o partido do outro día, non viron a tarxeta e están, bueno, por sanción está disponible todo o plantel de cara ao partido do domingo. Outra cousa son as baixas por lesión. No medio do campo, entonces, por quen optades? Bueno, o doble pivote que nos ten acostumbrados, o once que xa sabemos de carrerilla con Marino e Vicente. Marino e Vicente, credes que vai facer, non? Sí. Sí, eu neste caso penso que tamén. Nos avanzamos a liña de media puntas, comentamos que volve Pibe despois de, bueno, Esquerdo tamén, que xa o comentamos, e volve Pibe tras esa sanción, supoño que o vedes como titular. A min é máis complicado de discernir a liña de tres, A liña de esa tres, non? na que máis variables fai, incluso no dianteiro, non? Os catro dianteiros, entre comillas, do Arenteiro son máis difíciles de acertar. O bo facer de Iván Ramos pode conlevar un premio grande en Riazor, pero claro, pérdese, non sei se meterá a Pibe, Chacón... Credes que pode repetir esa fórmula do Johan Cruyff con Iván Ramos de dianteiro centro? Estrañaríame moito. A min tamén. Non, non. Sobre todo o resultado que obtuvo. Sí, aínda que penso que incluso que creo que é un partido menos favorable, ao mellor para ver a Iván Ramos de dianteiro polo simple feito de que o mellor o Barça B era un equipo que te dominaba moito máis, que levaba a liña defensiva moito máis adiante e deixaba moito máis espacio por detrás que o que poida facer o Deportivo. Eu estou como vos, con dudas neses tres do medio. O único que creo que teño claro que vai xogar é Chacón. Os outros teño dúbidas. Teño moitas dúbidas. Son un mal de dúbidas nese aspecto. Eu non esperaría a Marquitos de titular tampouco creo que sigue nese proceso de readaptación. Estou tamén de acuerdo que Chacón vai ser da partida, non sei se en enganche ou pola esquerda. Pois teno complicado, pero eu diría que vai ir con todo, non? Eu creo que co once Pibe tipo Chacón Cardero. Sí, co once tipo que nos ten acostumbrados e incluso xógoma con Manín arriba tamén. Sí, eu Creo que vai ser as tres últimas suplencias de Cristian Santos non son casualidade. Casualidade, eh. Sí, creo que non debe estar ben de tono físico ou sufriu algún tipo de lesión que non se nos escapa, porque viña facendo realmente, bueno, non sei se realmente grandes partidos, pero sí estaba rentando as súas aparicións con goles. De repente, nestes tres últimos partidos desapareceu do once e creo que tampouco, polo visto outro día na casa coa Ponferradina, creo que vai volver ser da partida, Manín. Sí, eu xa che digo, eu creo que Manín sí que vai xogar adiante, pero teño moitas dúbidas nesa liña de tres, que é moi complicado dicirlle a Iván Ramos banquillo este fin de semana, non crees, Darío? Sí, a ver, non sei, a verdade que non sei, eu creo que dependerá un pouco como plantexe o partido Javi, pero eu creo que Pibe, Manín e Chacón estarán, e teño máis dúbidas aí con Cardero con Iván. Igual sí que vexo a Iván de titular, porque tamén Iván é un xogador que baixa moito máis os apoios e a nivel defensivo sí que é certo que lle dá un plus con respecto quizáis a Cardero, pero a ver, un leve plus, tampouco vexo moita diferencia aí, pero non sei, eu creo que o resto eu non teño dúbidas. Eu creo que van estar Pibe, Chacón e Manín arriba. O sea, Pibe, Chacón e Manín é un posto máis para que se poden xogar entre Iván Ramos e Cardero, Sí, eu non? creo que sí. Sí, quizáis o meter a Iván Ramos, evidentemente o seu mellor hábitat é a banda dereita, desplazaría a Pibe ao medio. A min é unha posición na que non me acaba de convencer Pibe, ou non me acaba de convencer, prefiro na banda dereita, pero quizáis para este partido o mellor é unha boa solución, sobre todo por ese desgaste que ten Ramos en defensa, ou ese sacrificio, mellor ben dito, que seguramente vai ser importante. Entonces, se me tuvera que mollar con alineación, amollaríame con Ramos, Pibe e Chacón por banda esquerda, pero bueno, non o teño del todo claro, eh. Sí, non sei, eu xa che digo, creo que depende un pouco como vai a plantexar ese, digamos, o partido, pero creo que vai buscar máis nese sentido bueno, pois ao apoio defensivo que terá ante os ataques do Deportivo con Iván Ramos. Sí. Non sei, Caíña, se ahora nos escoitas ben. Bueno, pois nada, non sei se queres entonces pasar á porra, Milito. Sí, podemos xa pasar á porra despois de analizar este encontro e este, bueno, e once. Eu non sei que dicir, sinceramente, deses días que non teño nin idea do que decir. Pero mira, como creo que o Deportivo vai ser difícil que non marque gol, eu voume ir por dar a sorpresa con 1-2. Curioso, curioso. Pois, a ver, eu non sei se dicir o que quero ou o que creo. O que queiras, o que crees, o que Creo, como tú vexas. Vou dicir o que creo e non o que queiro. Creo que, sinceramente, cas dinámicas nas que veñen ambos equipos, o Deportivo, vémolo, o sea, 15 partidos seguidos sin perder, en Riazor, ante 30.000 personas, e ca necesidade que teñen de ganar, porque creo que se ganan este partido prácticamente están en segunda división. O Arenteiro nunha situación moitísimo máis cómoda, onde non se está xogando prácticamente nada, digamos, bueno, pois a ilusión de poder obter esa praza da Copa do Rei que a ten bastante encamiñada, ou a posibilidade de xa casi a última bala que ten de agarrarse esa posibilidade do playoff. Creo que ante esas dinámicas, creo que sí que é certo que o Arenteiro vai dar moita guerra en Riazor, ou eso creo. Creo que os primeiros minutos, os primeiros 30, 40 minutos van a ser moi importantes se o Arenteiro consigue chegar a eses minutos sin encaixar sobre todo o gol, creo que o partido vaiselle poñer moito máis de cara con moitas máis posibilidades. E bueno, resumindo, creo que será un 2-1 a favor do Deportivo. Que non digo que sexa o que quero. Crees, sí, non queres. Sí creo, crees. Eu sí creo. E querer, que queres? Eh? E querer, que queres? Bueno, eso dígocho o domingo tomando Vale. unha caña por aí. Non me vayas dicir 5-0, se me vas dicir 5-0, mellor non me digas. Caíña, tú es, bueno, non sei se Está non por aí sei o Caíña, que eu non o por vexo. aí. Espera, espera, Caíña. Anda. Caíña, andas por aí, escóitasme? Vale, espera que te pincho. Bueno, na mentras tanto, bueno, vamos falando do tema. Ahora, mira, sí, non vos vedes ambos, pero nada, Caíña, comento, che Milito pronosticou un 2, non? Un 1-2, sí, un Un 2, un 2, a favor do Arenteiro. E eu din o resultado, bueno, xa me escoitaches, que din o Sí, resultado que 2-1. creo que vai pasar de 2-1. Non sei tú como ves. Aparte, tú que eres un tipo que, joder, de esto sabe bastante, sueles acertar as porras. Sí, no, me pregunte, cóntolle aí ao Milito que parece que Eu non o escoito, eh. se quere facer o avión. Pero bueno, eso de dicir que contámoslo despois. En canto á porra do partido en Riazor, pois é complicado, pois probablemente sea partido de goles e o Arenteiro se quere rascar algo vai ter que facer algo que é moi complicado, que deixar a súa porta a cero, pero creo que vai ser quen de facelo e vou apostar polo 0-1. 0-1 pa pro do Arenteiro, bueno. Sí. Vale. Pois nada, Milito, non sei se escoitaches, pero o Caíña di un 0-1 a prol do Arenteiro. Non o dou escoitado, pero bueno, paréceme bo resultado. Tamén me sirve, tamén o firmo. Bueno. Pois non sei se queredes falar algo máis. Eu non sei se queredes comentar algo máis sobre este partido, podemos falar... É que non sei se está falando Caíña, como non o escoito, non sei se está falando, claro. Non sei se queredes comentar algo máis, podemos meter esa cortinilla de novas, intentamos arreglar isto e xa podemos casi pechar o programa falando un pouquiño do que veremos este domingo por Riazor en canto a esa marea verde que se desplazará á terra herculina. Sí, perfecto. Eu máis que nada, bueno, voume salir para volver a entrar, Darío, Vale. en canto Miramos ahora, meto cortinilla, pero bueno, falamos un pouquiño de Riazor e pechamos este maravilloso podcast. Vémonos ahora. Pois aquí estamos. Parece que ahora sí que estamos os tres, sí que nos escoitamos, nos vemos e nada, creo que é un bo momento para falar, bueno, vámoslo deixar para o siguiente tema, falamos sección novas e podemos comenzar falando esta sección do que nos encontraremos o domingo. Xa falamos do que nos encontraremos en Riazor, bueno, do ambiente das previas coruñesas, do ambiente que haberá en Riazor por parte da afición blanquiazul, pero que nos podemos encontrar por parte da afición verde? Bueno, eu vou comentar moi rápido o tema do modo de entradas que me reclamaban por aquí, sobre todo dende a Coruña. Teño aquí algún recado no WhatsApp de que como que hai que pedir perdón polo tema das entradas. Hai que decir que primeiro se mandaron 300 entradas, como todos podedes recordar xente na que me inclúo eu, reclamábamos que se deberían de haber enviado máis, por unha sinxela razón. Evidentemente, cando se anuncian que solo vai haber 300 entradas, en un principio a postura que se chega é que van ser as únicas que hai, pois penso que moita xente, vos podedelo comentar como a min, que colleu entradas previsiblemente xa antes de que o Arenteiro as puxera á venda, en previsión de que non houbera entradas pa todos. Entonces moita xente verémola ubicada noutras zonas de Riazor, non? A día de hoxe, o que sei é que das 520 que se teñen mandado en total, quedan moi poucas, non sei se ao mellor nesta tarde xa se agotaron, bueno, supoño que mañá informará o Arenteiro da situación. E bueno, prevese eso, unha mobilización de 500 persoas de Club Deportivo Arenteiro, máis as que comentamos que poden ir un pouco, por así decilo, entre comillas, pola súa conta, non? Que buscaron entradas noutras ubicacións. Sí, eu creo que pasou un pouco eso, que o efecto de que creo que iba a haber unha mobilización masiva, pero un pouco a raíz da noticia de que solo mandaban 300, pois moita xente empezou a coller entradas en zonas, o sea, non en grada visitante, por se acaso se podían quedar sin elas. E pasou isto, no, que ao final parece que haberá sobre unhas 500 personas na zona visitante, non sei, pero igual tranquilamente unhas 200 no resto do estadio que pertenezcan á afección verde. Non sei esa cifra en canto decides que pode estar, pero penso que tranquilamente 200 personas pode haber fora da grada visitante apoiando o Arenteiro. Sí, é consecuencia do que levamos visto todos estes meses e anos. Cando tú desconfías do bo facer de certas personas que, non sei, pois por medo, cando ves que non funcionan moitas cousas, non funciona o marcador, non funciona a iluminación, non funciona non se ha fichado un porteiro, eu que sei, agora estou exagerando un pouco, non? Sí. Cando ves Entendemos que o punto. Non fas pins pa os aficionados da Ponferradina, non tes unha tienda física onde vender merchandising, non tes merchandising, e ves que certas cousas non funcionan, pois desconfías de que Cando ves de que que todo, de que se algo pode salir mal, sale mal. Sale mal, pois que fixo a xente? Cas ganas que se teñen a este partido, pois directamente botouse a páxina web do Club Deportivo da Coruña a comprar entradas en zonas pois que non son na que vai estar ubicada a afección local, a afección visitante, neste caso do Carballiño. Pero bueno, sen máis, un detalle sin importancia, creo que vai ser un partido moi tranquilo, non creo que a nadie da vila por ir a Coruña coa camiseta verde se senta alí no medio dos afeccionados do Deportivo vai a ter o máis mínimo problema. Dito esto, sí que afea un pouco que, bueno, que non haxa, non ver toda realmente esa marea xunta, pola sencilla razón de que somos de xénero desconfiado. Outros irán pa zona VIP, outros irán pa área 1906, outros pola Oiches, por certo, ahora que falas de eso, hoxe o que me pasou no pueblo sobre este tema que me recordou moitísimo. Entrei nun bar dalí da zona da plaza do Concello e demais, un coñecido bar por todos, que non vou dar tampouco o nome para non dar pistas Pero sobre a plaza do Concello que anécdota. está por detrás ou por diante? A plaza do Concello, en liñas xerais. Tú ahora pensa o que queiras. Había uns seareiros de Club Deportivo Arenteiro que me comentaban que, bueno, un en especial, non que o que estaba, que me comentaba que estaban buscando a posibilidade de ir a un dos palcos VIPs que se seica se alquilan por 1.700 euros, e claro, o aforo máximo parece é de 10 persoas, e bueno, non diron xuntados as 10 persoas, pero xa estaban decididos con todo pa ir a ese palco VIP. O que pasa que, bueno, ao final pois faise caro e non deron xuntado ese número de persoas, pero gustoume ese detalle da xente como quere disfrutar este partido, eh. Creerá ou non, pero a min esa información xa me chegou pois fará unhas 8 semanas ou así. Seino ben, seino ben, seino ben. Algúns personajes preparando certos cumpleanos, non? Creo, sí, creo por aí vai o tema, por aí vai o tema. Vale, bueno, hoxe comentábanme o tema que non que claro, non o tema era xuntar 10 pa pagar 170 euros cada un, pero non encontraron clientes suficientes para un bo distribuimento da zona VIP. Unha mágoa. Sí. Sigue co que estabas, perdón porque te corto, pero parecíame interesante comentalo. Nada, sen máis, sencillamente eso nada, un detalle sin importancia creo que vai ser unha festa do fútbol galego, creo que vai ser, a ver, vai ser bonito, vai ser emotivo. Creo que os que acudamos alí a Riazor imos ter a gallina de piel, como decía un famoso adestrador. E nada, pois animar a todos se queréis. Sabedes o dato dos autobuses que se fletaron? Non o sei. Podémolo mirar mañá, preguntar a ver en canto vai a cifra. Polo menos un evidentemente salirá, pero bueno, parece ser que moita xente Un estaba completo xa o outro día, eh. Sí, A primeira parece semana ser sí. Pero bueno, eu Sí, entendo que haberá moita xente que preferirá ir en coche. E bueno, non sei. Eu, ao ser unha distancia corta, penso que hai moita xente que prefire ir en coche. É unha pena porque a previsión meteorolóxica non acompaña moito. Bueno, hoxe, a min hoxe xa non me daban chuvia, eh. Xa melloraba, certo, tamén é certo que melloraba, sí. Ya tantos días vista poden pasar moitas cousas, sí. Bueno, hai que contarle un pouquiño de, sobre todo para advertir a xente que vaya a Sagrada Visitante Estaría ben saber, non, como é Sagrada Visitante, se chove ao mellor hai que se resguardar moito, se No, cumpre no, ao mellor porque un chubasqueiriño, está tapado. A grada visitante sitúase nunha esquina, nun córner entre a grada de pabellón e preferencia, neste caso será a zona superior. En Riazor a zona superior está tapada, sí que é certo que a bancada inferior, que aquí está máis preto do campo, na maior parte da grada sí que chove, pero neste caso na grada superior non choverá. Ajá. No, chubasqueiro non, prismático sí. Hai que subir unha foto co outfit do Seareiro Verde este domingo en Riazor, non? Non, eso Catalejo. <laughs> Bueno, a min polo que me teñen dito que Sí, vese bastante que ben, eh. eu nunca estiven nesa altura de Vese en Riazor, bastante mellor todo. que en Compostela, eh. Xa o digo. Sí, xa digo. eso dende logo, seguro. Pero bueno, Pregunta por comentar máis aquí cousas. Pregunta por aquí Sí. Jacobo no chat si credes que o Arenteiro pasará á historia como equipo do partido con máis asistencia de toda a primeira ref da historia. Recordemos que a semana pasada en Riazor batiuse o récord da historia da primeira ref con maior asistencia, con 29.079 personas. Veremos se eu creo que estará entre este partido e os dous siguientes, igual o do Barça B pola repercusión que pode ter. Bueno, do Barça B pode dicir que xa se esgotaron as entradas ás 6 horas de sacalas. Sí, pero tamén é certo que a grada visitante o Barça B pode ser que a deixe prácticamente baleira. Entonces aí, Claro. pois xa estamos falando de 1000 entradas de diferencia. Sí, aí pode haber a dúbida. Eu hoxe á tarde vin en Twitter de por alguén que comentaba que quedaban sobre aproximadamente unhas 150, 200 entradas, me parece, se non me equivoco o dato, Sí, por eu vender. tamén. E penso que se pódese superar neste partido esa cifra. A ver, veremos a ver o que pasa, pero sería un dato precioso aínda que fora por 15 días solamente. Hasta que día da semana teñen os abonados do Depor pa liberar os seus asientos, pa cederlles ao club? Creo que o sábado. Non estou seguro. Creo que o sábado. O sábado da semana anterior, o sea, que os No, aínda poden liberar hasta o día anterior, Ah, sí? creo que poden liberar creo que sí. Bueno, entonces ese número igual aínda pode cambiar, non? Sí, aínda Sí, podería sí. cambiar. Sí. Entonces, bueno, a ver, nada, comentar un pouquiño máis, non? Ese autobús que sale, ou eses autobuses, salen ás 11 da mañá, non? Do Carballiño, e chegarán, pois contamos que sobre a unha, máis ou menos. Non sei se haberá algún punto de encontro da afición verde alí polos aledaños de Riazor para a previa. Non sei, algo se irá vendo nas redes sociais a medida que pasen estes días. Supoño que por parte da animación ao mellor hai algunha quedada, espéranse algunha que outra sorpresiña por ese lado, e bueno, a ver que se vai organizando, pero bueno, supoño que sí que se buscará algunha quedada da afición verde alí nos aledaños de Riazor. Exactamente. Seguro que sí. Sí. Bueno, E pouco pois máis nada, que comentar sobre pouco esto. máis. Programa completiño, charla con Manín con Curro, análisis profundo e táctico dese empate ca Ponferradina e nada, veremos o domingo, creo que vai ser un dos partidos históricos do Arenteiro, sin duda, da súa historia, dos máis importantes. Temos partidos da Copa do Rei entre Atlético, Valencia, Almería, e posiblemente en liga regular, sin duda sexa este un Arenteiro ante un todo un campeón de liga como é o Deportivo da Coruña. Sí, pero en liga regular eu non teño dúbidas de que este o partido, por así decirlo. Sí, creo que é lo que todo o mundo pensaba cando se conseguiu o ascenso era neste desplazamento. Totalmente. Totalmente. Exactamente. Bueno, pois nada. Que aquí nos Hoxe excedímonos un pouquiño. Sí. Sí, chega ben, non, sí. Eu para rematar, se me permitides, como sabedes, ben saben os nosos seguidores, pois a semana pasada, o outro xa está rindo. A semana pasada xa te vexo vir, xa te vexo vir. Houbo unha porra na que os compañeiros de os nosos ben amados patrocinadores do Rincón Azteca permitirnos sortear unha cena para dous aqueles aficionados do Arenteiro que acertaran o resultado do partido ca Ponferradina. E o primeiro goleador. E o primeiro goleador, por suposto. Neste caso, o gañador foi un servidor que apostou polo empate a cero. Entón, como Que se dixo no programa, que se dixo nas condicións do programa que era un resultado válido. Sin duda, sin duda. Sí, eso non ten dúbida. Eso xa o definiu o abogado. En canto Que abogado? En canto ao premio, pois dicirlle e agradecerlle aos nosos amigos do Rincón Azteca que eu xa poden probar as mieles e as delicias deses nachos, deses chilaquiles, desas enchiladas. Entón, pois eu non me queda outra que ceder o premio que me correspondería por haber acertado a porra. Gustaríame que se volvera a sortear esta semana, como non podía ser de outra forma, cun partidazo como é o do Deportivo e Arenteiro. A informar aos nosos oíntes, suscriptores, de que participarán cas mesmas condicións, non? Intentaremos... Sí. Que opinades vós? Bueno, eu vou dicir un tema que lle estuve dando voltas desde o outro día, que vamos, bueno, non vamos comentar xa o comentado. Revisaches as bases legais do sorteo? No, non revisei as bases legais. Pero bueno, eu iba che comentar, pensei que a intervención non iba a ir por aí, iba a ir por outro lado. Eu iba a comentar de que non por mal, senón digo que iba a comentarse como ao final o pobo é soberano, por así decirlo, iba crear unha enquisa, non, no Instagram de Caíña merece o premio, non merece, dámoslo, non llo damos, que non, que decidirá aí un pouquiño o pobo. Pero bueno, se tú xa de antemao xa cedes o asunto, non Sí, hai máis que Podemos facer unha enquisa para ver se nos deixan participar para este partido ou non. Esa tamén é certa, esa é boa. Non era mala. Se fora un sorteo, pois aínda daba pé a un tipo de biscoito, non? Pero claro, como é unha porra que está gravada, que todos sabemos que, ou perdón, que está nas redes sociales, que todo o mundo pode ver e comprobar cando se enviou ese resultado, pois creíame no dereito de participar. Pero bueno, de todas formas, para evitar ningún tipo de polémica, e a pesar de que eu xa probei as delicias de Rincón Azteca, que desde aquí reitero o seu agradecemento, pois creo que é unha boa forma e volve ser de novo un partidazo no que moita xente seguramente se volverá a animar a participar, e no que lle desexo moita sorte a todo o mundo e que espero non ver que moita xente me copie o resultado porque Que vas poñer outra vez o 0-0? Pode ser. Seguro, vamos. Non me cabe dúbida. Bueno, entonces instamos á xente, non? Facemos unha enquisa mañá, non? Sí. E preguntamos a xente se queren que os integrantes do bar da cantina participen ou non participen, e un acto seguido, cando se finalice a enquisa, subirémola mañá, porque xa temos, por así dicilo, o tema feito, ou se non é a mañá, ao mediodía. O sorteo mañá, eu ver dicir. No, me refiro que hai que subir outra vez a publicación, digo, Sí. O tema. Entón, bueno, supoño que mañá durante o día, non moi tarde, pois subiremos ese sorteo, pero previamente faremos unha, xa, eso, de eso xa me encargo eu de facer enquisa, pa que poidades decir se os componentes do bar da cantina poden participar ou non, e nada máis, e que acerte o mellor, por así decirlo. Tarde piaches, porque hubiéramos, aunque solo fora polo humor, hubiera sido moi cachondo desde o domingo hasta hoxe a enquisa, pero bueno, claro. Está ben, aceptamos pulpo. Sí, non hubiera estado mal, a verdade. Que ademais, como non nos gustan as enquisas nin nada neste programa, pois... Bueno, pois quedamos neso, o dito. Seguirá a porra ou o sorteo, como lle queirades chamar, dos nosos amigos do Rincón Azteca, que estou de acordo con Caíña que restaurante exquisito, eu aínda fun fai pouco outra vez, encantado e moi ben. Así que nada, emplazámosvos a que participedes e que decidades sobre estes elementos que compoñen o bar da cantina. Exactamente. Pois nada, vémonos entonces, veremos o domingo pola Coruña e veremos seguro o martes que vén ás 9, como sempre aquí no Bar da Cantina. Un saludo. Vémonos, gracias. Adiós. Comezaron, a nosa perder dámolo legado. Alén das bombas soubemos pararnos, nin sexo, nin carne, nin putos coidados.